Benvidos e benvidas a este primeiro Congreso dos Mercados Urbanos Sostibles que celebramos aquí hoxe neste maravilloso mercado de San Agustín, non? Vamos a comezar coa inauguración das xornadas e para iso voulle ceder a palabra en primeiro lugar a Alberto Lema, que é o concelleiro de Economía Social e Emprego do Concello da Coruña e que, como ben sabedes, pois é o responsable de mercados. Alberto. Gracias. Moitas grazas, alcalde, moitas grazas a todos os asistentes. En primeiro lugar, vou expoñer brevemente a motivación, o obxectivo deste primeiro Congreso de Mercados Urbanos Sostibles e tamén a súa estructura. Eu creo que é necesario que, ademais de que teñamos unha visión política a priori de compromiso cos mercados, a sustentemos con experiencias que coñecemos de outras cidades que tamén teñen que xestionar este tipo de recursos mercados, digamos, coñecementos que nos sirvan para compartir problemáticas e tamén para unha parte de transferencia de boas prácticas, daqueles coñecementos que nos poden axudar a mellorar. Por iso, estruturamos en catro partes o Congreso que entendemos que poden tocar case todos os puntos de vista. En realidad falta un dos puntos de vista inevitable, que é o punto de vista do consumidor, pero sí o punto de vista interno. A xornada de hoxe hai un punto de vista que o primeiro das mesas que imos celebrar, que se chamará Estrategias de Mercado, donde vamos falar ou van falar aquelas persoas que teñen a responsabilidade política de xestionar este recurso e, polo tanto, de enfrontarse aos retos que presenta agora mesmo. A continuación, ás 6:45, temos unha segunda mesa que se chamará Xestión de Mercados, na que os técnicos, é dicir, aquelas persoas que ao longo, independentemente de cal sexa a cor política que cada momento está na corporación, aqueles técnicos que teñen a obriga, que teñen a responsabilidade de enfrontarse diariamente á xestión dos mercados e os retos que isto plantexa. Xa mañá pola mañá, ás 9:30, temos a terceira mesa, que se chama Activos dos Mercados, onde quen tomará a palabra serán os praceiros e praceiras para expoñer o seu punto de vista sobre esta cuestión, a cuestión que nos ocupa, a cuestión que nos preocupa, que é os mercados hoxe en día, as súas problemáticas e tamén as vías, as posibles vías para manter esta actividade vizosa no futuro. Por último, tamén que xustifica en parte que este congreso sea promovido a través de turismo, a última mesa, a de mañá pola mañá ás 11:45, chámase Gastronomía e Turismo, porque ninguén se lle escapa que os mercados empezan a ter tamén un valor determinado como recursos turísticos e recursos vinculados á gastronomía. Ben, entendemos, polo tanto, que é necesario falar de mercados, é necesario analizar os problemas e as súas posibles solucións. Pensamos que os mercados levan sobrevivido ao longo da historia a múltiples modificacións e mutacións no consumo que aínda así hoxe en día están aí. Cando me tocou a obriga, non?, e a responsabilidade que asumo, desde logo, con orgullo, de xestionar os mercados municipais, eu tiña na cabeza unha das miñas novelas favoritas dun escritor francés do XIX, Émile Zola, ou Émile Zola, por dicilo de maneira máis comprensible, que ten unha novela que se chama O ventre de París, na que se describe o ventre de París é o mercado central de París. Estamos falando de mediados do século XIX, e ese mercado é un mercado no que non existe intermediarios entre o produtor e o consumidor final. Estamos pensando nun París que é o París do século XIX, pero xa é un París de 2 millóns de habitantes. E entón aí descríbese como van chegando desde a periferia de París, desde a campiña francesa, todos os produtores que van a vender eles mesmos os produtos que cultivaron o día antes. Evidentemente, desde esta fase inicial da distribución de alimentación, estamos falando de distribuir alimentos, operáronse 1 millón de mutacións. Hoxe en día, evidentemente, xa non estamos nese esquema no que se acurtan moito os intermediarios entre produtor e vendedor. Estamos enfrontados bueno, pues efectivamente, a un sistema no que tende a haber monopolios das canles de distribución, monopolios que tenden a quedar, por certo, coa mellor e a maior parte dos beneficios. En todo caso, nós seguimos pensando que, de alguma maneira, o modelo sigue sendo ese. O modelo sigue sendo aquel modelo como o que describía Émile Zola no ventre de París, no cal a distancia entre o produtor e o consumidor final é a menor posible. Por lo tanto, é un modelo que está moi vinculado ao concepto de proximidade, é un modelo que está tamén moi vinculado ao concepto de temporada. Evidentemente, eses produtores da periferia de París o que vendían era o que se producía en cada época do ano. Por que apostamos polos mercados? Por esta cuestión, pola cuestión da proximidade, polo tanto, o ciclo económico repercute na nosa proximidade, é dicir, cando na nosa actividade económica como consumidores estamos xerando valor engadido, estamos creando lucro, para nós sempre vai ser un factor positivo que este lucro, este beneficio económico repercuta na nosa proximidade, repercuta, polo tanto, se capilarice mellor e non vayamos a unha dinámica que sempre consideramos negativa, que son as dinámicas de concentración e as dinámicas de monopolio, neste caso da distribución. Falábamos tamén, e hoxe pola mañá, antes de foi, ademais, eu creo que unha coincidencia benévola, hoxe antes de cando estaba pola mañá lendo o xornal, algo que fago máis a miúdo desde que teño responsabilidades políticas, lía nun xornal local un nutricionista que estaba falando sobre unha pandemia, unha das bueno, tal vez o nome sexa un pouco agresivo demais, pero bueno, consideraban a obesidade como unha das pandemias do noso tempo. E falaba, creo que o título nos podía servir para poñer casi no rótulo destas xornadas como unha das posibles alternativas ou unha das posibles solucións a esta pandemia, decía, menos supermercados e máis mercados. E, efectivamente, a cuestión da saúde, a cuestión da alimentación saudable é inevitable relacionada cos mercados. É inevitable relacionada cos mercados, entre outras cosas, porque nos mercados, se ides comprar aquí, non ides encontrarvos con que estimulan ou se estimula a venta e, por tanto, a compra de produtos que podemos considerar pouco saudables. Aquí están sempre produtos de temporada, aquí están sempre produtos frescos e aquí están sempre produtos saudables. Por lo tanto, un motivo máis para apostar pola compra nos mercados, que é un motivo de saúde pública. Como vos comentaba antes, a cuestión digamos, o termo proximidade, estamos nun país, sobre todo para aqueles de nós que temos unha procedencia no rural, a que nunca imos renunciar, no que existía unha fórmula moi semellante dos mercados urbanos, que eran as feiras. As feiras, ao longo de todo o país, e son veciño dunha feira moi coñecida, a 60 quilómetros aquí, a Feira de Baio. A Feira de Baio, por exemplo, ou calquera outra das que existían neste país, era un lugar no que existía un intercambio directo tamén, unha vez máis, entre o vendedor, é dicir, entre o produtor e o posible comprador. Ese modelo das feiras, por cuestións que teñen que ver tamén coa evolución do propio mercado, con cuestións que teñen que ver coas restriccións que se fixeron a nivel normativo, a nivel de saúde, a nivel tamén dos propios permisos para poder participar da actividade económica, é un modelo que non foi protexido e que, polo tanto, hoxe está en desuso e prácticamente desaparecido. Unha desaparición que lamentamos. Nós entendemos que, sen embargo, ademais, o sea, a pesar desta situación, a pesar de que este país xa perdera ou xa renunciara a protexer un tremendo acervo patrimonial, histórico, cultural, como eran as feiras, neste país, nesta cidade, siguen existindo mercados. Estamos reunidos hoxe no que para nós é un templo dos mercados coruñeses, que é esta cúpula que vedes aquí en San Agustín. Estamos reunidos para falar de algo tan relevante como é o mercado da alimentación. Finalmente, os mercados van de alimentación. Estamos aquí hoxe, creo que nos podemos poñer cara todos os uns aos outros, pero as que están aí ao lado noso vendendo, tamén podemos coñecelas polo seu nome e elas coñecen polo seu nome prácticamente a cada unha das persoas ás que lle compran os alimentos. Que gran contraste entre esta situación na que estamos aquí e os acordos que celebran a porta pechada na Unión Europea, os que están negociando desde este lado do Atlántico e desde o lado do outro lado do Atlántico, os acordos do chamado TTIP, eses acordos que realmente son unha tentativa de monopolizar a nivel mundial algo tan relevante como é a alimentación. E entón eu tamén quero poñer isto de manifesto, o feito de que nós estamos aquí falando sobre algo tan inmediato como é o noso dereito á alimentación e a consumir produtos frescos e produtos de calidade, que contraste entre esta situación e a que vivimos ou da que nos falan eses acordos que se celebran a porta pechada, con protocolos que non son públicos, con protocolos que son secretos entre grandes transnacionais da alimentación, que son as que se están repartindo de alguna maneira o mercado mundial da alimentación. Bueno, como decíamos, hai que ter este compromiso con esta orixe dos mercados a que non queremos renunciar, pero ao mesmo tempo non podemos ser alleos ás dinámicas actuais de evolución do consumo. Efectivamente, as distribuidoras de alimentación están acaparando hoxe case a maior parte do mercado da provisión de alimentación. Estamos falando, por suposto, dos supermercados. E nós temos que telos en contra se queremos asegurar a sostibilidade, que é o nome que lle poñemos a este congreso, a sostibilidade dos mercados, dos recursos dos mercados a medio prazo. Para iso temos que ter en conta a evolución da sociedade, temos que ter en conta que os supermercados teñen uns horarios de apertura que facilitan a compra, teñen tamén unha política de marketing moito máis poderosa e agresiva que a que temos nós como xestores de mercados, teñen outros servizos, servizos a domicilio, teñen tamén, por suposto, servicios de compra vía internet. Entón, nós temos que ter en conta que esta é o contexto competitivo no que nos movemos e estas son as ameazas que enfrontan hoxe en día os mercados, que son unha distribución da alimentación que tende a concentrarse. Pero, sen embargo, atopámonos con que os mercados sobreviven. Os mercados non son o que eran, pero aínda son. E os mercados están aproveitando, ademais, de mudanzas nos hábitos de consumo de moita xente que agora aposta por un consumo de alimentación responsable, un consumo vinculado á produción, como dixemos antes, ecolóxica, de temporada e de proximidade tamén. Nós fixemos hai relativamente escaso tempo, este mesmo ano, un estudo de mercados para coñecer cales son os estímulos que fan que a xente vaia e non vaia comprar aos mercados da nosa cidade. Basicamente, dese estudo tiráronse varias conclusións. Unha delas é que na Coruña hai dúas tipoloxías de mercados, mercados que son máis de barrio, mercados que son máis meramente de provisión de alimentación, e outros mercados que son nomeadamente este de San Agustín e o da Praza de Lugo, que teñen outros valores, que teñen outro tipo de consumidores, que son consumidores ocasionais, visitantes, é dicir, máis ben consumidores turistas, que fan que tamén que teñamos que ter en conta cando ordenamos, cando deseñamos a nosa estrategia de mercados, que hai que ter esta diferenciación. Hai mercados na Coruña que poden ser, ademais, que poden ter un gran valor esta aposta pola gastronomía e esta aposta polo turismo. Pero aínda así hai outras cuestións que se tiraban dese estudo. Estamos falando de mercados coruñeses que teñen un mercado que sobre todo teñen unha clientela envellecida, unha clientela sobre todo xubilados e xubiladas, é dicir, persoas que teñen unha disposición horaria que non teñen as persoas que están todavía en idade activa, en idade de traballar. Tamén observamos que había unha gran falta de coñecemento dos mercados. É curioso que un recurso que abunda na Coruña, estamos falando de 7 mercados municipais, pois entre franxas de idade inferiores aos 50 anos é apenas coñecido, moita xente que nunca entrou nunca no mercado. E estamos falando tamén de mercados que, de alguna maneira, non son percibidos como unha opción de consumo espontaneamente por calquera persoa que necesite ou queira proverse de alimentos, como dixemos antes. Neste sentido, vista esta diagnose de cales eran as carencias, nos esforzámonos, encamiñamos as nosas políticas de acción en tres camiños. Por un lado, reforzar o coñecemento dos mercados mediante eventos de difusión. Celebramos hai escasamente unha semana neste mesmo mercado o Bucatís, antes viñamos celebrando tamén o mercado das nubes, tamén fixemos cursos de cociña para intentar que a xente puidese acceder, digamos, vir aos mercados e nós neles lles dábamos a posibilidade de recibir formación en materia gastronómica, e tamén estamos elaborando máis recursos que están enfocados a aumentar o coñecemento dos mercados. Estamos falando, por exemplo, de campañas de difusión ou da propia páxina web que está agora mesmo en construción. Tamén nos esforzamos en mellorar a marca, a parte de marketing, que en realidade é o que se bota de menos nos mercados coruñeses. Non é tanto investimento en hardware, investimento en novas obras, senón investimento en marketing, en difusión e coñecemento. Polo tanto, lanzamos tamén unha campaña O valor do noso con esa intención, coa intención de dar a coñecer os mercados baixo ese nome, o valor do noso, é dicir, vinculando tamén a produción, a venta dos mercados ao circuito de proximidade, ao circuito de venta que é próxima é, polo tanto, responsable, ecolóxicamente sostible e, ademais, saudable. Ademais de todo dito, tamén incidimos en medidas que tiñan como obxectivo incrementar a competitividade de cada punto de venta, de cada unha das nosas praceiras. Para iso fixemos unha auditoría de mercados para saber cal era a calidade do punto de venta. Era, por certo, É un gran activo dos nosos mercados, son a calidade das nosas vendedoras, a calidade das nosas praceiras, pero aínda así entendemos que había que incidir e, polo tanto, demos cursos de formación tanto o ano pasado como este ano tamén en cuestións que teñen que ver coa presenza en redes e coa presenza no mundo digital. A pregunta que lanzamos hoxe aquí, a pregunta, despois de expoñer, creo que de maneira máis ou menos clara, cal é a nosa visión, se se quere, política e ideolóxica de cal debe ser o camiño polo que deben ir os mercados, nos termos que dicíamos antes, sostibilidade, proximidade, frescura, tempada. Nós queremos abrir un debate ás protagonistas esenciais que son as que están hoxe nos mercados, pero tamén aos clientes e tamén á sociedade coruñesa en xeral sobre cara a onde deben ir os nosos mercados, en que dirección debemos camiñar. Debemos centrarnos digamos, no abastecemento de alimentos ou debemos tamén diversificar os seus usos, diversificar a súa oferta, introducir, por exemplo, usos que teñan que ver co hosteleiro, sin, por suposto, caer en modelos que xa están caducos hoxe en día e que probablemente saian no debate que vivamos nestes 2 días. Basicamente, é necesario que na Coruña se fale de mercados, é necesario que nos poñamos de acordo en cal é a diagnose da situación actual e tamén que saibamos cara onde queremos camiñar co maior dos consensos posibles. Nada máis, moitas grazas. Déixolle paso a Lanzada, xerente de Turismo. Graciñas. Boa tarde. Buenas tardes, yo voy a ser más breve. Quería agradecer en primer lugar a Alberto Lema, en su condición de concejal de Mercados y presidente del consorcio, la iniciativa que tuvo en la organización de estas jornadas, al alcalde, por supuesto, por estar presente, y a todas las personas que no solo venís como público presentes y que seguramente estaréis involucrados en el mundo de los mercados, sino a todas aquellas personas que venís de fuera y de las que yo especialmente vengo a aprender, porque yo de mercados sé muy poquito. Con lo cual, muchas gracias a Santiago de Compostela, a Tomiño, a Pontevedra, a Lugo y a las ciudades que vienen de fuera, Barcelona, Valencia, Madrid, Lisboa y Zaragoza. Yo creo que todos hemos sido turistas en un mercado y yo aquí quiero abrir un poco la espita a defender un poco el papel turístico. Creo que hay una estigmatización con respecto al turismo y sobre todo en el tema de mercados. A todos enseguida nos viene a la cabeza mercados que han sido de tal forma turistificados que han perdido su esencia tradicional, pero yo creo que sí se puede hacer una apuesta por el turismo sostenible y por un turismo que sirva como complementariedad de precisamente estos espacios que son los mercados, sin destruir la esencia, todo lo contrario. Creo, ya lo decía Alberto, al final los mercados son los corazones de una ciudad. Son lugares de encuentro, de frescura, de confianza y creo que lo que tenemos que hacer es sentarnos a reflexionar, y en Coruña tenemos tiempo, tenemos un potencial largo para desarrollar la gestión turística y con respecto a los mercados creo que es necesario un diálogo entre las asociaciones de comerciantes, de placeros, la administración pública, la restauración y ver cómo podemos hacer para que realmente los mercados sirvan no solo de lugar de encuentro, sino de sitio dinámico y económico. A Coruña, además, tiene una red de mercados municipales muy interesantes. A Coruña tiene el puerto de pescado fresco más importante de España. Tiene una lonja impresionante, con lo cual creo que estos son valores que hay que poner encima de la mesa. Los turistas, además, en sus encuestas, y quiero agradecer también a los representantes de la Escuela de Turismo que están hoy aquí, porque si algo también aprendimos del último estudio de demanda que hicieron es que valoran los turistas en la ciudad, el entorno natural y la gastronomía. Y la gastronomía, quiero decir, el corazón está en los mercados. Por lo tanto, yo vengo a aprender tanto de los gestores públicos que están aquí, como de los técnicos y de las asociaciones y sentémonos a hablar porque efectivamente creo que tenemos tiempo para poder planificar, aprender de los errores y de los aciertos de otras ciudades y sobre todo de no estigmatizar al turismo, que no es un mal, sino yo creo que puede ser muy beneficioso para la ciudad. Muchas gracias. Bueno, pois novamente moi boa tarde a todos e a todas. A verdad que efectivamente creo que os mercados son moito máis que simples prazas de abastos. Os mercados son lugares que fan barrio, lugares que fan cidade. Os mercados municipais son o que son basicamente polas mans das persoas que traballan nos mercados municipais, porque os placeiros e as placeiras son persoas que fan barrio e, polo tanto, son persoas que tamén, mentres traballan nos mercados, están facendo cidade. Non, se falamos de mercado estamos falando de lugares que están incluídos, que forman parte dentro da memoria simbólica, da memoria sentimental, da memoria histórica dunha cidade, desde logo da cidade da Coruña. Estamos a falar de espacios de convivencia, de espazos de socialización, de espazos de encontro, non? De espazos que nos alimentan e nos xuntan, de espazos que producen e reproducen vida. Creo que calquera coruñés ou coruñesa da miña xeración, pero seguramente de moitas outras, non? Se inicia na socialización e se inicia tamén no consumo cando acompaña, no meu caso, de pequeno, non? A seus pais, a seus nais, no meu caso particularmente a miña avoa, non? A acudir ao mercado do barrio e é o primeiro contacto, non? Que un ten con xente, con adultos neste caso, pero tamén cunha forma de consumo determinada, non? E creo que é así como vemos xeralmente na cidade da Coruña. Por iso, a revitalización e a modernización dos mercados municipais, a súa posta a día é para este concello, para o Concello da Coruña, un obxectivo clave, non? Estamos pondo en marcha ese plan de dinamización dos mercados desde unha perspectiva transversal e creo que por iso tamén hoxe aquí estamos neste mercado de San Agustín iniciando, inaugurando este congreso de reflexión, de análise no que vamos a abordar entre todas e todas a necesidade que teñen os mercados. Por unha banda, de aunar a tradición, creo que esa tradición é un valor importantísimo que non podemos permitirnos perder, pero ao mesmo tempo coller esa tradición e xuntarlle a innovación, xuntarlle o adecuarse aos novos hábitos de consumo, adecuarse ás novas necesidades sen perder a esencia. Non creo que eso é o importante. Os estudos dos que falaba ahora o concelleiro Alberto Lema nos din efectivamente isto, non? Esa necesidade de adaptarse á realidade de hoxe en día, mais tamén a fortaleza que supoñen os valores tradicionais dos mercados, non? Dende a proximidade, o trato, a amabilidade dos placeiros e placeiras, unha das cuestións, podíamos intuílo, pero as enquisas tamén nos lo din, máis valoradas polos usuarios e as usuarias dos mercados de abasto, xunto coa calidade dos produtos, e creo que Alberto tamén se referiu a isto, non? E estas son as dúas cualidades máis valoradas pola poboación, non? Por lo tanto, desa fortaleza temos que partir e aí adaptarnos ás novas necesidades, aos novos tempos, aos novos retos, non? Eses retos dos que temos que sair fortalecidas. Evidentemente non é un azar que hoxe estemos celebrando esta xornada aquí, no mercado de San Agustín, porque efectivamente este mercado creo que representa, todos os demais seguramente tamén, pero o mercado de San Agustín representa esa conxunción entre vanguarda e tradición. Vanguarda pola propia arquitectura do edificio, un edificio vanguardista no seu momento, cando foi inaugurado alá polos anos 30, representa tamén a apertura da cidade ao exterior, non? Moitos dos turistas que nos visitan si utilizan, non, este mercado como un dos lugares de atracción da cidade, pero tamén, non, moitos visitantes que deciden levar para as súas terras de orixe produtos galegos se achegan a este mercado de San Agustín, non? Por tanto, esa vocación de cidade próxima, de cidade amable, envolta nun proceso de dinamización e de innovación, creo que está perfectamente aquí representada xa na propia arquitectura do edificio, non? Aquí mesmo estamos. Facendo parte dese proceso de dinamización dos mercados con actividades no seu interior, algunhas xa as comentou o concelleiro hai un momento, dende a celebración de festivais gastronómicos, eventos musicais, mercadiños ecolóxicos ou charlas sobre consumo. E este é un modelo que queremos e que estamos espallando por todos os mercados municipais. E ao mesmo tempo aquí tamén vamos a abordar durante o próximo ano unha ambiciosa rexeneración do entorno urbano do propio mercado para facilitar a accesibilidade, para facilitar o atractivo, non? A cidadanía do barrio e a cidadanía que veña de outros lugares da cidade ou de máis alá. Ao mesmo tempo e en todos os mercados creemos que hai potencialidade para medrar estamos sacando por segunda vez a concurso postos baleiros nos propios mercados para que persoas, principalmente, así está deseñada nesta convocatoria, persoas con dificultade de acceso ao emprego ou que leven moito tempo fora dun traballo remunerado, podan acceder e emprender novos negocios que lles permitan, evidentemente, ter unha autonomía persoal e laboral, pero ao mesmo tempo diversificar o contido dos mercados, que creo que tamén é importante que estes se convertan en espazos de oportunidade e espazos de emprendemento. Pero ademais, digamos, da reformulación ou da rexeneración urbana do redor de San Agustín, o próximo ano vamos a acometer o inicio de obras importantes tanto en Santa Lucía como en Monte Alto, como en Durmideiras, non? Por tanto, esa intención de actuar integralmente desde o interior do mercado, pero tamén desde o exterior, para que os mercados sexan eses lugares de socialización, eses pivotes sobre os que xire a vida do barrio, non? E aí creo que iso vai a ter repercusións, e creo que Alberto falaba algunhas delas, non só na propia actividade dos mercados, sino na propia configuración da cidade, no propio modelo de cidade, en como o mercado non ten que ser un deses ágoras cidadáns de socialización, de encontro, de dinamización dos propios barrios, non? Ao mesmo tempo, ao principios do ano próximo, vai haber a luz esa páxina web dos mercados municipais e tamén temos un reto nesa nova estratexia urbana, nesa EDUSI, pola cal vimos de recibir eses 15 millóns de euros en fondos europeos, parte dos cales se van a destinar a investimento tamén nos mercados, non? Por tanto, bueno, creo que non cabe rematar a intervención senón como a empecei, falando de que os mercados teñen que ser moito máis que meros lugares de abastecemento, non? Son lugares, repito, que fan barrio, son lugares que fan cidade. Creo que os mercados municipais representan a Coruña que somos e, desde logo, a Coruña que queremos ser, non? A renovación e a dinamización dos mercados nos falan deses obxectivos que queremos acadar como cidade e dese proxecto colectivo, non? Non quero rematar, en todo caso, sen antes agradecer a presenza aquí, pois, dos membros da Corporación Municipal, das persoas que vides de outros lugares, da alcaldesa de Tomiño e do resto dos concelleiros e concelleiras que vos achegastes, dos traballadores dos mercados municipais que ides a compartir experiencias con nós este días e, desde logo, pois, felicitar novamente, non, a todo o persoal, tanto a Concellería de Emprego como do Consorcio de Turismo polo traballo e ao mesmo tempo a todo o persoal auxiliar que nos va a axudar nesta xornada. Así que a todos e a todas moitísimas grazas, a todos e a todas vos tamén grazas pola vosa asistencia e de verdade agardo que este congreso pois nos poda servir, non, para intercambiar e desde ese intercambio para medrar, para mellorar e para poder aproveitar as experiencias dos demais. Moitas grazas e boa tarde. Empezamos coa primeira das mesas nas que van falar, como dixemos antes, os responsables políticos encargados de xestionar os mercados en cada un dos seus concellos. Fáltanos aquí unhas cantas cadeiras. Espera, creo que non nos van chegar. Sillas. Sí, espera, vamos subilas. Gracias. Chamamos, polo tanto, a Sandra González, alcaldesa de Tomiño, Pontevedra. Tiña Sandra. Marta Lois, concelleira de Igualdade, Desenvolvemento Económico e Turismo de Santiago de Compostela. Que tal? Sí, moi ben. Anabel Curías, concelleira de Promoción da Cidade, Urbanismo e Mercado de Pontevedra. Sergi Marí, xerente de Turismo, Comercio, Mercados do Concello de Barcelona, e Rosana Rielo, teniente de alcalde delegada da área de Cidadanía do Concello de Lugo. Non sei se Rosana finalmente está por aquí. ¿Dónde está? Ah, vale. <laughs> Vale, perdón. No, perdón, claro, y no se sentaba, pero está uno hablando siempre. Bueno, por si acaso no. Ben, entón, sobre esta cuestión que é a que nos convoca hoxe, os mercados desde ese punto de vista dos xestores públicos, damos a palabra en primeiro lugar a Sandra González, a alcaldesa de Tomiño. Aí temos a presentación. Bueno, pois moi boas tardes. Moitas grazas ao Concello da Coruña por convidarme a este primeiro Congreso de Mercados Sostibles. A verdade é que é un orgullo para nós... Aquí está, sí. É un orgullo para nós estar aquí. O Concello de Tomiño, pois, fixo unha reforma do seu mercado e estar aquí no medio do Concello de, bueno, pois en Barcelona, Madrid, Pontevedra, Santiago, referentes que nós estudiamos cando nos plantexamos pois mudar o mercado, para nós énchenos de orgullo, non? Bueno, o proxecto do mercado de Tomiño naceu, como a maioría dos mercados, froito dun problema. Tiñamos realmente un problema porque tiñamos unha infraestructura no medio do pobo, na plaza do pobo, que tiñamos que convertir nunha oportunidade. Era un desastre, era un mercado que era unha ruína e que empezaba a ser un lastre xa a nivel estructural mesmo para o Concello de Tomiño, non? Vamos a ver si pasamos aquí. Bueno, vouvos poñer un pouco en situación para os que non coñecedes Tomiño. Tomiño, voume poñer de pé que estou máis cómoda. No, aquí estou ben. Sí. Tomiño é un concello do sur de Pontevedra que ten 14.000 habitantes aproximadamente. Somos un concello rural bastante grande en extensión, disperso, pero que non ten cascos urbáns como tal, senón que, bueno, ten dous pequenos núcleos urbáns. Nun deles está o mercado do Seixo, do que imos a falar, que se ubica nun deses dous pequenos núcleos. Agora mesmo acabamos de restaurar tamén e recompoñer o outro mercado do núcleo de Goián, pero bueno, eso será en outro capítulo. Hoxe vamos a falar do mercado do Seixo, non? Bueno, como vos decía, temos unha poboación nova, a pesar de que somos rurais, porque estamos no contexto de Vigo, polo tanto hai moita xente de fora de Vigo que se veu a vivir para o concello de Tomiño, e somos un concello que máis nos caracteriza estar na raia, estar fronteira con Portugal. Somos o concello con máis quilómetros de río Miño, que eu sempre digo que non nos separa, sino que nos une a Portugal, e ademais temos unha ponte internacional, o cual nos dá pois unha vantaxa competitiva a nivel de ubicación territorial, non? Estamos no medio do eixo atlántico, aí entre Vigo e Pontevedra, moi ben ubicados, e eso tamén é unha posibilidade. Pero bueno, volvamos ao mercado, agora que xa vos situei un pouco donde está Tomiño. Realmente este era o noso mercado, que era, como vos decía, un problema, non? En anos anteriores tiñamos solicitado as subvencións típicas da Xunta de Galicia, pois para ir arranxando os baños, arranxar goteiras, arranxar o piso, íbamos parcheando, pero realmente non era unha solución definitiva e nunca se vía o mercado nin como nada novo, nin bonito, nin muitísimo menos. O mercado en xeral, os veciños o consideraban un lugar frío, desanxelado, sucio, pouco atractivo para visitar, etcétera. Así que chegou un momento que tiñamos tres oportunidades. Unha, que suxería moita xente, bueno, os mercados non son importantes, vamos a convertir isto nun auditorio, tamén foi unha posibilidade que desbotamos, porque o goberno local entendeu que o mercado ten que ser o corazón do comercio e, polo tanto, é o que ten que bombear xente realmente a ese casco urbán, como está a acontecer agora. Tamén había outra posibilidade de ir parcheando pouco a pouco ou a máis complicada, que era vamos a empezar de novo, borrón e conta nova, e vamos a aprender do que fixeron noutros lugares. Bueno, pois esa terceira opción foi a que iniciamos, non? Primeiro, visitar moitos mercados. Visitar mercados pois en Madrid, en Barcelona, en Porto, alí tamén temos mercados interesantes. <clears throat> Santiago tamén nos botou unha mano no seu momento e fixemos varias visitas. E despois, repensar que mercado queríamos. E tiñamos claro que o noso proxecto iba a ser un proxecto participativo, é dicir, nós queríamos preguntarlle á xente de Tomiño e á xente que iba ao mercado que mercado quería para o futuro. Non queríamos diseñalo nós, nin darlle a un arquitecto que nos fixera unha fermosa restauración, pero que logo fora inservible. Entón, o que fixemos foi realmente contar coa xente e deixala opinar e participar sobre o mercado que quería. Para eso fixemos grupos de debate cos praceiros, por suposto, coa xente nova que veu a vivir a Tomiño e lle preguntamos por que non iban ao mercado, ca xente que leva vivindo toda a vida en Tomiño e por que iba ao mercado ou por que iba a xente maior ao mercado. Digamos que fixemos debates durante moito tempo, estudios, debates, e vimos cal era o mercado que se adaptaba ás nosas necesidades e que os veciños e veciñas de Tomiño querían. Bueno, pois froito dese... Este era o noso mercado. Como vedes, esta é a parte superior, que realmente estaba convertida era un trasteiro, unha especie de almacén así de todo o que sobraba no concello, pois iba a parar aí. Tamén tiña unha peculiaridade o noso mercado, que tiña estas bancadas fixas, que realmente só se ocupaban os mércores, o día que hai feira. Entón, bueno, pois durante toda a semana o mercado daba unha sensación desolada, de frío, só había unha ou dúas peixeiras, pouca calidade, a xente pois, se caracterizaba porque non tiña calidade o mercado realmente, porque decían que, bueno, que en Tomiño non se vendía calidade. Claro que se vendía, solo que iban a compralo á Guardia, por exemplo, ahora se vende calidade. E, bueno, creo que o primeiro cambio que fixemos realmente foi non facer primeiro o proxecto arquitectónico, senón estudiar primeiro o concepto do mercado, non? E coa xente chegamos á conclusión de que queríamos un mercado que fora un punto de encontro, que fora dinámico, que fora limpo, atractivo, acolledor, moi importante. A maioría dos mercados son como fríos, así como hospitais, realmente non apetece estar. E tamén que tuvera esa característica de punto de encontro, moi importante, porque o Concello de Tomiño ser moi disperso, faltáballe un pouco un núcleo donde estar e donde ir, non? Bueno, e así pouco a pouco fomos diseñando, pasándolle aos arquitectos e diseñando pois o mercado que queríamos. E para eso, bueno, tamén quero decir, fago un paréntesis aquí publicitario, porque, bueno, a empresa Rural Consulting, que hoxe nos acompaña aquí Alicia e Álvaro, arquitecto e diseñadora da empresa, foron de gran axuda, porque cando hai que sentarse a falar cos placeiros, porque hai que falar cos praceiros, o mercado dos praceiros e das praceiras, pois ten que ser xente que realmente sepa do que fale, non? O sea, non podemos ser nós, o goberno que vaya, ou un técnico que non sepa como se vende, como se ten que colocar o peixe, como se coloca a verdura, porque é necesario que o grifo estea aquí e non estea alí. Entón, ese interlocutor tamén fiable que inspira confianza tamén é moi importante, non? Bueno. O resultado dese proceso foi este novo mercado, que, aínda que non o pareza, sí é o anterior, o sea, realmente é este, non parece o mismo, pero sí. E facerlle entender tamén, dialogar moito cos praceiros, moito traballo con eles, moito traballo antes, durante e despois, porque hai que manter o nivel de calidade do mercado que se quere tamén, hai que estar un pouco encima, sobre todo ao principio, de como hai que colocar a froita, que as caixas non poden estar alí no medio, de que el mandilón, as bolsas, todo o concepto de mercado. É dicir, facerlle entender que non vale con que funcione solo o seu posto, senón que o mercado ten que funcionar en conxunto. E eu creo que iso o conseguimos, porque realmente eles teñen orgullo do mercado, é o seu mercado, o fixeron eles, estuveron no diseño dos postos, no diseño de como iba a ir todas e cada unha das cousas, e por eso están tan orgullosos e tamén o defenden tanto, non? Teño que dicir que non só é un proxecto fermoso, senón que económicamente moi rendible. No primeiro trimestre aumentaron as ventas un 40%. As pescaderías, bueno, pois aí tuvemos que facer un esforzo realmente e o que fixemos foi atrapar unha peixería da Guarda de moita calidade, que o que fixo foi subirlle tamén o caché ao noso mercado, non? Entón, a xente que antes ía a comprar calidade á Guarda, ahora realmente ven a facelo ao Concello de Tomiño. O mercado está distribuído en dúas illas, a illa da Terra e a illa do Mar, donde se agrupan froiterías, peixerías e carne. A ver, isto a veces vai, a veces non. Logo irá todo xunto. Ah. Introducimos novos produtos que antes non había chacinería, por exemplo, no mercado, porque dicían que quen iba a comprar chacinería no mercado? No, e sí, funciona realmente, e novos postos. Ahora mismo temos na parte baixa 11 postos, que dan traballo a 17 persoas, e os praceiros son realmente o elemento máis importante da plaza, porque son eles mismos os que son responsables non só do seu posto, sino de todo o mercado, non? Bueno, isto, como vedes, foi o día da inauguración. A verdade é que todo o mundo, como participou moita xente no debate sobre o mercado, moita xente tamén se sentía orgullosa do que alí se fixo e, polo tanto, pois sí, a verdade é que xerou moitísimas expectativas e, bueno, e o noso mercado sigue a ser hoxe un lugar rentable, non? E acordádesvos que antes vos falaba da planta alta, que era aquel trasteiro. Bueno, pois o trasteiro o convertimos nun punto de encontro, o que se decía nos debates, un lugar donde estar, donde ir a tomar algo, donde a xente puidera interrelacionar. E nós, Concello de Tomiño, tamén facemos un papel importante nese lugar que é o de dinamización, non? Veredes. Na parte de arriba, ahora coa tendencia, bueno, dos gastromercados, que xa sabedes, pois nós tamén fixemos a nosa aposta por ser un lugar de ocio, de restauración, e así temos, bueno, pois un espacio de comida para levar, outro de mermeladas e doces, unha cafetería donde se venden cafés, tés, sobre todo, e tamén un apartado donde se fai a manicura, que agora está moi de moda e que funciona moi ben, a verdade. Así que hai que innovar, non todo o mercado vai ser sempre o mismo, hai que adaptarse aos novos tempos. A verdade é que ao principio esta parte de arriba costou un pouco porque, claro, o mercado era moi bonito, pero para a xente de Tomiño, que o mercado era aquilo que vichedes nas primeiras diapositivas, pensar que iba a ir aí a tomar un café, pois claro, costaba ao principio. E intentar que un emprendedor montara aí un lugar para tomar un café de maneira agradable, ao principio tamén costou. Pero agora a verdade é que está funcionando moi ben. Por exemplo, o posto de comidas para levar, cando falamos con ela, dice que nin nos seus mellores pronósticos imaginaba que iba a ter tal capacidade de venta, e a verdade é que son postos de traballo novos que tamén se crearon, non? Bueno, esto foi o día da inauguración. Ai. Bueno. Ahora quería ir para atrás. O que falábamos antes e que falaba o concelleiro, unha palabra máxica que é a dinamización. Como dinamizar os mercados? Bueno, eu creo que é importante que o fagan eles, que eles se responsabilicen tamén, neste caso a Asociación de Praceiros, é a responsable, pois, sempre un pouco guiada ou orientada polo Concello, pois, da súa páxina web, de facer actividades, das decoracións moitas veces, pero o Concello tamén colabora e propón. O noso mercado, nós somos un concello donde, bueno, pois hai moita xente que se dedica á arte, á pintura e á escultura, nomeadamente, non? Entón, neses debates previos, unha cousa das que decían os veciños e as veciñas é que debería haber un sitio para a arte tamén no mercado, xa que iba a ser o punto de encontro. E realmente, pois, o concello fai exposicións no mercado, hai un par de paredes que son precisamente para iso, como a modo expositivo. O concello fai exposicións, fai pequenas actuacións de jazz en directo, fai actividades con outras asociacións que fan, por exemplo, pois a sesión vermú acompañada de música, etcétera, e realmente, a verdade é que funciona moi ben. Estes son os nosos praceiros e praceiras, xa hai algún novo máis na parte de arriba. A verdade é que eles son o corazón e a alma do noso mercado, porque aínda que nos fixéramos unha obra arquitectónica maravillosa e estupenda e unha destas de arquitecto de lujo, perdón Álvaro, pero a parte é maravillosa, pero é así, aínda que a fixéramos, sin eles o noso mercado non sería nada, non? Eu creo que eles son a alma e o corazón do noso mercado e a eles son a quen lle temos que agradecer pois que sexa un éxito, que sexa un punto de referencia, que veña xente de outros concellos pois a comprar os sábados pola mañán ao mercado de Tomiño e que se quede pois a almorzar. Ai. Bueno, xa. E ahora vos quería poñer un vídeo de aqueles praceiros que... Un segundiño. Daqueles praceiros que en principio estaban desmotivados, que pensaban que no noso concello non se vendían máis que xerelos e fanecas e que ahora non, ven que se vende calidade, que se premia o produto de excelencia, o trato, que cuidan eles mesmos a súa tanto apariencia como detalle, o packaging, todo esto que aprenderon a facer, bueno, pois de aqueles praceiros desmotivados, agora hoxe en día temos estes praceiros orgullosos que mesmo son capaces de facer pois o día dos praceiros pois un intercambio co mercado de Bonsucesso de Oporto. Si o poñamos, é un minutiño solo e xa remato. Temos un mesmo obxectivo. Uma mesma ilusão. Facer do noso mercado un espazo limpo, agradável, de qualidade, no que promocionemos os nosos produtos. Os da casa. É o mellor prezo. Porque na essência somos o que comemos. Por iso defendemos unha alimentación sana, natural E o mellor trato. Porque pensamos em ti e queremos coidarte. Grazas por confiar en nós. Lembra-te do noso mercado. Tamén é a túa casa. Ale todo! O noso mercado. Grazas. Ahora toma a palabra Marta Lois, a concelleira de Compostela. Non sei se me escoita, si se me escoita ben. En primeiro lugar, nada, é un placer moi grande estar hoxe aquí. Quería dar os parabéns ao Concello da Coruña e nomeadamente tamén ao concelleiro responsable da área de mercados, a Alberto, amigo e compañeiro de batallas, así como a xerenta do Consorcio de Turismo, porque creo que esta iniciativa é moi acaída, é moi necesaria e creo que tamén nos permite a nós ter a oportunidade aquí, as persoas que temos a responsabilidade nas decisións públicas neste momento no eido local, conversar co sector, conversar cos praceiros, coas praceiras e aprender. Dende logo, ahora escoitando a alcaldesa de Tomiño, a Sandra, con estes vídeos, estas fotos, a miña presentación así un pouco feita nas últimas horas, pois vos vai a parecer un poquiño cutre, pero vou tratar de suplir a miña falta de expresión tecnolóxica de altura, pois un pouco coa reflexión destes 2 anos ao cargo ou baixo a responsabilidade do que significa seguir impulsando ou poñendo en valor o mercado de abastos de Santiago de Compostela. E a reflexión que vos traio hoxe aquí pois está máis na liña dunha reflexión atenta á tensión que se supón esa aposta polos mercados, pero no caso de Santiago de Compostela, como ben sabedes, a Praza de Abastos é o segundo lugar máis visitado da cidade e ten, bueno, ten toda unha evolución moi potente e moi interesante nos últimos anos, pero tamén sitúa sobre a mesa uns importantes desafíos e problemáticas que son incipientes, pero que nos lembran en algúns casos algunhas que acontecen en cidades máis grandes, como pode ser Barcelona, non? Refírome a ese equilibrio necesario do que falaba tamén Alberto, concellal ao principio, entre mercados de proximidade que atenden fundamentalmente ás veciños e as veciñas do barrio, o potencial de facer cidade de barrio, sustentables co que significa a gran cantidade de persoas, de visitas que recibe diariamente o mercado de Santiago. E nese equilibrio ver hacia onde van as tendencias e si é sostible esa forma de mercado hacia onde imos. E o digo porque recentemente sacamos a concurso unha serie de postos que están todos enmarcados na última nave rehabilitada, moi moderna, moi bonita, que se chama nave 5, e que aínda teremos tempo de avaliar, pero que non foi nin está sendo sin dificultades, sobre todo a forma de implementar eses novos postos e a dirección do mercado de abastos. Pero bueno, dito esto, si a diapositiva anterior era en relación a cousas que tamén se dixeron aquí antes, é dicir, os mercados son o espacio por excelencia da oportunidade da economía da proximidade, de poñer en valor a gran calidade do noso produto local, a oportunidade de poñer en valor o comer sano e o coñecemento da calidade gastronómica, non?, do noso país. Falar de mercados e os éxitos relativamente recentes dos mercados globalmente traen consigo tamén pensar globalmente, avaliar globalmente, pero pensar en cada un dos territorios. E no caso de Compostela ou Santiago, pensar en cales son as singularidades de Compostela. Por que van as persoas que visitan Santiago ao mercado? Porque buscan algo auténtico, porque buscan algo singular, porque atopan produtos, porque atopan experiencias, porque atopan persoas de carne e óso que lle ofrecen todo aquilo que ten que ver coa identidade, coa cultura e con unha forma de estar no mundo, non? Por dicilo así un pouco filosóficamente. E esa singularidade non é algo exportable ni multiplicable para que despois convirtamos os mercados de numerosas cidades ou vilas en todas no mesmo mercado, non? Nun mercado gourmet, nun mercado que cree que é aplicar unha fórmula e esa fórmula se vai a estender a todos os lugares, non? Creo que o primeiro reto é avaliar o global dende a perspectiva local. Como vos decía, o mercado de abastos, ou como lle chamamos nós a praza, é o segundo lugar máis visitado da cidade despois da catedral. E os días que concentra máis poboación en canto a poboación local e visitantes son os sábados. E os días que funcionan ben, que son moitos, podemos chegar ata 4.000 clientes e clientas. A xerenta da praza me insistiu, non digas visitantes, senón clientes e clientas, é dicir, que compran, que preguntan, que disfrutan da experiencia, non? O mercado en Compostela pois forma parte eso, da nosa historia, da nosa tradición, leva funcionando en algúns momentos máis agónicamente. Antes do ano 2000 houbo unha fase que, como decía Sandra, para o caso de Tomiño, que atravesaba por unha situación bastante difícil. No ano 2000 se fixo cargo da xestión do mercado unha cooperativa e a partir de aí e das importantes investimentos na remodelación da infraestructura houbo un cambio de tendencia. Leva funcionando dende 3 séculos e é o punto líder de comercialización de produtos frescos en Santiago e a atracción turística que non ten que ver, digamos, coa atracción, digamos, do foco relixioso para Compostela e, polo tanto, para o goberno de Santiago, para o Concello, é un lugar estratéxico e de continuidade. Polo tanto, as tres palabras que vos aparecen aí, experiencia, tradición, gastronomía e cultura, serían 4 en este caso, son, digamos, os eixos sobre os que pivota calquera avaliación e reflexión sobre o mercado. Outro dato importante é a hexemonía ou a cuota de mercado que posúe a nosa praza compostelá, especialmente nos produtos frescos, pero de maneira específica o que ten que ver co peixe e os mariscos. É dicir, a praza move o 60% da cota de mercado dos peixes e mariscos da cidade. Non solamente por todas as persoas locais que van a mercar aí, sino especialmente por todo o sector tamén da restauración e o sector profesional que merca e encarga aos postos na praza, non? Como vos decía tamén, o público da praza de Abastos é variado. Aínda que despois vou facer algún matiz respecto a ese público. Hai un público entre os martes e os venres que é un público pois máis tradicional, máis local, nomeadamente hai moitas máis mulleres que homes durante a semana e tamén hai máis persoas maiores. E os venres, pero especialmente os sábados, son os dous días donde tamén hai un gran fluxo de, bueno, pois tamén de población máis xoven, de visitantes, de turistas, de clases medias que buscan unha experiencia global que acompaña todo o espacio que está arredor do mercado, non solamente o mercado, sino os espacios de restauración que temos ao lado, os pequenos modelos de negocio que a propia plaza funcionou como tracción hacia eles. Refírome pois a casos tan interesantes como Catrineta, que é un espacio moi innovador e de oferta de produto de calidade enlatado, que precisamente tomou a decisión de ubicarse xunto ao mercado porque o mercado empezou a funcionar como elemento tractor dun gran movimento económico, non? Entón, en ese sentido, cando falamos da dinamización, non só é hacia dentro, dinamización interna, sino dinamización externa ou de barrio, non? E en canto á clientela, dende o meu punto de vista, un dos desafíos ou hándicaps a futuro, porque estamos vendo esa tendencia, é que non desaparezca ou que non haxa un gran desequilibrio entre os novos públicos que temos a fin de semana e todo o que ten que ver cos turistas, que benvidos e benvidas, pero sí tratar de asegurar e manter esa clientela local, esa veciñanza que corresponde tanto ao casco histórico como ao resto dos barrios, pero tamén o ensanche ou as zonas limítrofes do Concello de Santiago. Garantir que siga sendo un sitio obxecto de interés para ir a mercar, porque a percepción que temos da praza sigue sendo do sitio mellor para comprar produto fresco e de calidade, non un lugar onde van os turistas. Vale? Esta é un pouco a nosa fase lanzada, no sentido de que nós non estamos en ningún caso demonizando nin estereotipando o turismo, pero nos preocupa que se produzcan en algún momento un desequilibrio importante e a gran tracción turística que supón afaste a esencia que é os veciños e veciñas que van mercar aí, non? Entón, bueno, eso é un dos elementos. Dende o ano 2000, como vos decía, a praza está sendo xestionada por unha cooperativa, hai 70 comerciantes, 70 praceiros e praceiras ben coñecedores, en este caso tamén, da realidade dos seus negocios. E que pasan dificultades e que non todos os meses son igual de bons e que non todos os días das semanas a día de hoxe, por moito movimento que teñamos, son igual de bons. É dicir, que ás veces tamén hai un certo espellismo do éxito do mercado de Santiago en canto ao número de ventas. É dicir, hai moitas persoas que circulan pola praza, pero tal vez en determinados momentos hai menos persoas que compran. Temos que facernos a pregunta cal é o desafío para que haxa máis persoas que consuman e que polo tanto, o mercado non sexa solamente unha tentativa de apariencia de éxito, sino de negocio económico importante. O consello de dirección desta cooperativa está formada por 9 persoas. Estou en proceso de persuasión para que ese consello rector incorpore a algunha muller. De momento solo están homes, que tamén me chamou a atención dende que cheguei. A meirande parte dos postos están liderados e traballados día a día por mulleres, pero o consello está en mans de homes da praza, non? E todos son cooperativistas e forman ese consello. E, bueno, aquí non se ve na diapositiva, disculpade, pero, bueno, eses códigos de cores son os códigos de cores da clasificación dos postos por alimentos, os peixes, a carne, o polo, as verduras, e cada unha das naves, pois, están clasificadas en códigos de cores para precisamente ordenar o producto. Os praceiros e praceiras, xa con anterioridade, en este caso a nosa chegada ao Concello no ano 2014 e a través dun proxecto internacional que se chama Anatole, se levaron a cabo importantes accións formativas a praceiros e praceiras para o que falaba tamén Sandra antes, colocación de produto, colocación de posto, visión de conxunto, visión colectiva, accesibilidade, elevación das existencias de calidade e todas eses cursos formativos, así como a avaliación, pois foron moi positivos a futuro e a presente respecto a eses servizos. Que elementos de modernización ou innovación ofrece hoxe o mercado? Pois Hai unha máquina distribuidora de leite fresco, podes mercar tamén a botella de cristal alí ou levar a botella para reciclar. Funciona e hai un gran éxito de todo o que son os pedidos por internet, pedidos online ou pedidos telefónicos. Si queres tamén hai unha especie de aplicación que se chama o Shopper para que en función das túas preferencias a persoa que quera comprar a distancia, sexa na propia cidade ou en calquer outro sitio, se lle poda mercar seguindo esas preferencias os produtos no mercado. Hai servicio a domicilio e hai consigna e hai máquina de envasado ao baleiro. É dicir, hai unha importante rede de servicios modernizados e de novas tecnoloxías para que, si tampouco te podes desplazar físicamente ao mercado, sí que podas facer uso da súa oferta. E nos últimos anos, precisamente estes servicios complementarios novedosos están sendo unha fonte de ingresos moi importante para a praza. Non sei. Dentro das actividades de dinamización, o Concello de Santiago ten bueno, é responsable tamén dunha aula pedagóxica donde se fan degustacións prácticamente todos os días, se fan cursos de formación, se fan actividades para persoas emprendedoras, con a liña de que os focos no traballo da praza ten que ver tamén coa liña de atraer a xente nova, a xente máis moza ao mercado de abastos. Hai cursos de cociña tradicional para a xente nova, hai cursos de cociña experimental, pero en calquera caso é o aula, que é un espacio que está tamén na entrada, xusto ao lado dos postos de envasado, é outro grande aliado para esa dinamización municipal do mercado de abastos. Cando poñemos aí a idea do impulso municipal transversal, referímonos que o mercado de abastos en Santiago de Compostela funciona casi como unha especie de plataforma de promoción ou de posicionamento de cantidade de eventos da cidade, eventos culturais, eventos gastronómicos, eventos sociais, que os circunscribimos ao mercado como un elemento que multiplica o efecto tanto para a praza como para o propio evento. Ben, o mercado de abastos Santiago máis novo, o que vos decía antes, a nave 5, resumíndovos un pouquiño, fai 4 meses, é dicir, antes do verao, conseguimos, despois dun proceso bastante longo, de sacar a concurso os postos desta nova nave, que non se ve aquí moi ben, os postos para a nave 5. Dende a perspectiva do goberno de Compostela Aberta, en Santiago de Compostela, a idea era pechar o ciclo asumindo a máxima calidade posible para a Praza de Abastos. Os pregos que se elaboraron foron pregos nos que o contido que buscábamos para estes postos eran postos que apostasen fundamentalmente por produto elaborado ou semi-elaborado que tivese como base alo menos dous produtos mercados na praza. É dicir, que calquera persoa ou calquera grupo que quixese optar por un posto tiña que comprometerse con elaborar produto con unha base en produtos que podan mercar na propia praza. E ese tipo de producto podía ter infinidade de conceptualizacións, das máis innovadoras ás máis tradicionais, das máis doces ás máis salgadas. E en este momento temos estes 1, 2, 3, 4, 5, son 8 postos. Están pendentes outros dous postos. Hai postos de comida variada e de doces, comida para levar. Teño que decir que respecto ao funcionamento da nave 5 e dos obxectivos iniciais ao funcionamento de hoxe, hai algúns desafíos e retos que todavía están sin resolver. E por que o digo? Porque en este momento algúns destes postos que están facendo unha aposta indisimulada. por o público turista, pois están incumplindo algunhas das bases do prego. Por qué? Porque para nós o importante non era que a xente consumise como si fose un espacio de restauración aí, que para nós o importante era que houbese produto de calidade, que pechase ese ciclo do que falábamos antes e poidera levalo para casa ou poidera levalo a algún outro espacio onde podían ofrecerlle bebidas e consumilo aí. Non facer un espacio degustación gourmet na nave 5, que era, digamos, levamos un ano e medio traballando neso. En que momento estamos? Pois estamos nun momento donde este modelo, aínda que ofrecen, por suposto, todos os produtos para levar a casa, hai unha tendencia irresistible a facer unhos pequeños formatos de mini bandexas, de mini platiños para que consumas alí. Estamos en contra dese consumo alí? Globalmente non, pero estamos en contra de que se pervirta a idea inicial, que era que funcionase como plaza, que a nave 5 funcionase como o resto das naves, non? Entonces, en este momento, están enviados algúns requerimentos a unha parte importante destes postos para que se aveñan a respetar os pregos. Porque no ámbito do sector da restauración en Santiago, falándovos do número tan importante de persoas que poden achegarse á praza un sábado especialmente, é moi a tendencia, bueno, depredadora que ten en parte o modelo da restauración para as prazas é que ao final, si non dende os concellos, dende a responsabilidade pública, si non marcas claramente o que queres, se convirte noutra cousa, non? Entón, por eso, para nós hai un risco. O risco é que no mes de agosto, cando abriron, aí non había un só veciño nin veciña de Santiago de Compostela. E ten que habelos, ten que haber xente que, como a min, quera ir a coller o polvo e levalo para casa, que quera levar un día a ir a Amoado e coller as filloas e levalas para un postre para comer. Entonces, estamos nese proceso, reunímonos con eles, hai vontade, é dicir, tampouco... O que quero dicir é que se producen situacións donde o público vinculado co turismo, pois tamén hai que entendelo e é lexítimo, é tentador e ese é o meu foco pero é un foco que desvía digamos, o equilibrio respecto ao resto do mercado. Tanto é así que buscan horarios distintos, o tema da ampliación de horarios. A tema da ampliación de horarios fai un ano e medio que se propuso tamén a cooperativa abrir polas tardes, probar abrir unha tarde, probar abrir dúas, especialmente os venres ou un mércores. E de momento non está madura a idea, alo menos entre os praceiros e praceiras, porque din que polas tardes non hai volumen de negocio real e que teñen moito traballo paralelo, como pode ser despiece de reses, preparación de carnes ou de produtos, ou incluso para preparar para o día seguinte para restaurantes, que lles impediría ter ese tempo empechado, non? Entón estamos, bueno, pois traballando coa voz dos praceiros e das praceiras. En este caso, para a nave 5, é estratéxico en maior medida a tarde, casi que a mañán, para moitos días da semana. Entón, se nos fai, en parte, algo disfuncional, e non queremos que sexa disfuncional, queremos que sexa un elemento que se cohesione perfectamente co resto da praza. Bueno, un pouco reflexións finais, porque non sei, pero xa de tempo xa tamén debo estar así no límite decirvos que o mercado de Santiago, o mercado de abastos, a praza, xerou e sigue xerando importantes inercias positivas coa contorna. Vos falei antes do exemplo da tenda da Catrineta, pero hai numerosas tendas, numerosos bares, hai un restaurante que se chama o Abastos 2.0, que precisamente tamén foi un elemento de gran dinamización para a praza na medida en que un dos seus principios é restaurante sen neveira, é dicir, restaurante que cada día ofrece produto recén comprado na praza pola mañán, algo que para os praceiros e praceiras é de gran interese e, polo tanto, se producen unha importante sinerxia entre restauración. E producto fresco e praza, non? Mercados turísticos versus mercados sostibles. Un pouco era a reflexión de fondo que vos trasladaba. Santiago de Compostela, o Concello non quere que a Praza de Abasto se convirta en un mercado turístico para clases medias altas e para turistas. Queremos que siga sendo un mercado polo que siga estando orgulloso toda a veciñanza de Compostela, o barrio do casco histórico, que siga indo a mercar alí e que siga tendo a calidade e a singularidade de sempre. Polo tanto, queremos un mercado sostible que conviva, que se sinta orgulloso de ser un lugar de acollida para os visitantes, pero que se sinta tamén orgulloso de ser o centro básico de consumo de calidade da cidade. Estamos en un mercado en proceso de cambio e agardamos que dende a responsabilidade pública poidamos ir colocando determinados límites ou frenos ou modelos de xestión de políticas públicas no marco do mercado que nos permitan impedir que a Praza de Abastos a futuro fose outra cousa, porque as persoas que visitan a praza visítana por a súa esencia, por o seu carácter singular. Si se convirte en un lugar turístico, déixase de visitar, non? É un pouco a contradición de morrer de éxito de determinados denominados mercados gourmets ou turísticos. E, en calquera caso, a reflexión de fondo desto deixaría aquí sobre a clientela potencial e modelo de cidade. A veces cando dicimos é que nos din algúns empresarios e empresarias, é que é moi fácil decir eso dos veciños, da población local, pero ahora hai moita menos xente que vai a comprar a praza por os horarios ou porque realmente falamos eso dos centros comerciais ou dos supermercados. Pero cando pensamos en mercado temos que pensar en modelos de cidade e se hai menos xente que vai, nós, como persoas responsables públicas, temos que pensar que está pasando en outras áreas, coa vivenda, cos apartamentos turísticos, con os procesos de expulsión dos veciños e veciñas tradicionais, por exemplo, do casco histórico. Temos que atender eso para que a praza teña unha clientela local, que manteña a singularidade da praza. Temos que atender a outro tipo de ámbitos, de dimensións, que permitan que a poboación siga vivindo aí e que poidan ir, non? Entón, pois, falar de mercados tamén é falar de modelo de cidade e é falar de modelo turístico sostible que permita que os cascos históricos, en este caso Santiago de Compostela, a futuro non se convirtan nun parque temático, sino que siga pervivindo a súa identidade. Un pouco ese era un pouco o meu peche, non? E moitas gracias e parabéns á organización do evento. Bueno, cando decidimos facer este congreso nun mercado vivo, sabíamos o que nos enfrontábamos, que estamos en horario de limpeza, porque mañá isto abre, non? Entón pedimos disculpas, pero tamén é bo que o mercado estea ahora mesmo en plena vitalidade. Cedemos a palabra agora a Anabel Culías, responsable de mercados do Concello de Pontevedra. Pois moi boa tarde a todos e a todas. Se Marta se disculpaba polo PowerPoint, eu discúlpome pola miña ausencia de PowerPoint, porque últimamente, pois a verdade é que non me dá o tempo para facer tantos PowerPoints pero a cambio tráiovos un vídeo final co que espero suplir as carencias das diapositivas. Bueno, non quero reiterarme nos agradecementos e nos parabéns tanto ao Concello como á organización deste congreso e para nós é un orgullo pois estar aquí falando do noso mercado e da nosa cidade, non? Porque ao fin e ao cabo cuestións como estas permiten que eu poida estar aquí falando da miña cidade, falando de Pontevedra, non? E eso a verdade é que é moi importante. E tamén é importante atopar certos puntos, non, de consenso, certas solucións que che aportan compañeiras e compañeiros que están hoxe aquí e tamén enfrentarse a esos problemas e esos retos que teñen os mercados e que teñen as cidades. Eu teño que confesarvos que a min cóstame un pouquiño falar do mercado porque para nós é un proxecto que está inacabado. Entón a min dáme moita vergoña falar de intencións cando non teño consolidado, cando en Pontevedra aínda non podemos dicir que o mercado sexa unha referencia pero tamén dicirvos que estamos nun proxecto ilusionante para darlle unha volta a un mercado, un dos máis bonitos de Galiza, na miña opinión, vedes como teño orgullo de pontevedresa, e un equipamento desaproveitado. Porque, por contextualizar un pouquiño, non? Pontevedra é un concello, seguro que moitas das que estades aquí o coñecedes, que sufriu e que viviu un proceso de transformación urbana dende 1999. Nós creamos un proxecto e un modelo de cidade alternativo. Hoxe está no debate e no centro do debate político, afortunadamente, cara a onde deben ir as cidades ou en que se están convertindo. E nós, en 1999, apostamos por unha cidade que tivera un solo obxectivo, é dicir, recuperar os nosos espazos públicos para as persoas. Ese era o noso obxectivo. E parece un obxectivo sinxelo, parece un obxectivo pouco pomposo, non? Porque parece que as administracións locais teñen que estar a todo. E a verdade é que é un proxecto laborioso, un proxecto que ten que estar planificado e un proxecto que permite referenciarte ou posicionarte, como é o caso de Pontevedra, con este modelo de cidade. Unha vez dito isto, volvemos ao mercado. Pontevedra é unha cidade rara, é unha cidade que sufriu unha transformación e que, bueno, aparte de sermos un concello no que declaramos persoa non grata ao presidente do goberno, que sabedes que é pontevedrés, pois é unha cidade que viviu a veces a contracorrente, non? E vive tan a contracorrente que podemos dicir que somos, creo, a única cidade galega e de todo o Estado español que non ten no seu territorio ningún centro comercial. E esta aposta por non ter centros comerciais non é unha aposta casual, foi unha aposta política. Nós, pois podedes creer que hai centros comerciais que se queren vir a Pontevedra e nós, dentro das nosas posibilidades, facemos todo o que podemos para complicarlle a existencia ata que se cansan e se van. Non o conseguimos co Burger King, que se nos puxo no centro histórico, pero intentamos facelo así. E eso nos permite ter un compromiso real co comercio local e tamén un compromiso co mercado. Dicía que Pontevedra se caracterizaba por recuperar o espazo público para oscidadanos, para a cidadanía. E fixádevos que o mercado de Pontevedra non deixa de ser un equipamento público. E ao ser un equipamento público exixe tamén que o Concello pois tome medidas sobre unha infraestructura que non funcionaba. Non funcionaba porque ocasionaba ou estaba ocasionando e sigue ocasionando perdas económicas constante, porque xa non é rentable por moitas circunstancias que entendo que aquí citaba o concelleiro na súa intervención e son certas, non podemos pechar os ollos a un sistema económico concreto que alenta uns modelos de consumo diferentes ás dun mercado, non? E comodidades que ofrecen as grandes áreas e que un mercado pois non pode responder. E realmente estaba nun punto e está nun punto crítico. Temos unha planta de abaixo que está viva, que está con fresco, que está con peixe, o que nos convirte nun mercado pois tradicional, pero temos unha planta de arriba que, como no caso de Tomiño, pois era ou é un almacén que estaba desorganizado, que está en malas condicións. E ese é o que nos encontramos cando dende este mandato asumimos a área de mercados. E como fixemos todos os que estamos aquí, pois fomos a buscar experiencias. E eu teño que dicirvos que ás veces vas moi lonxe buscando a experiencia milagro e non te decatas que o que tes ao lado é o que mellor funciona. E nos o primeiro sitio que fomos a buscar e a mirar e a copiar algunha idea foi a Tomiño, precisamente, porque o proxecto que eles levaron era unha demostración de éxito. Por qué? Porque mantiña a esencia do que debía ser un mercado, porque incorporaba novos elementos que a nós nos parecían interesantes e porque conseguiran o obxectivo. Entonces nós fomos a preguntarlle como era esa enxeñería, porque detrás do bonito están os regulamentos, están os procesos de negociación e os procesos de participación. E foi dos primeiros mercados que visitamos, por suposto tamén Compostela, Lugo, que ten un mercado enorme, e outros tamén pois, do Estado español e de fóra. Pero a nosa referencia, e tamén me parece xusto reivindicalo, era Tomiño, porque era unha experiencia exitosa. Con todo este bagaxe, nos tiñamos ou temos, porque estamos neste proceso, como vos digo, obxectivos básicos. A reactivación do mercado, nomeadamente a planta de arriba, facer que a planta de arriba funcione. A conservación da súa natureza como mercado. E apuntaba antes Marta Lois, e con todo o acerto, nós non queremos que o mercado sexa un restaurante xigante. E non podemos caer nesa tendencia, por moi apetecible que sexa. E coidar esa dicotomía e non pasarte nun punto ou noutro, e esos equilibrios para nós son básicos. Pero tamén queremos explorar novos usos como equipamento. Tamén queremos traballar con novas actividades que permitan un relevo xeneracional na xente que visita o mercado, porque é certo que en Pontevedra o perfil de comprador, compradora media no noso mercado, pois é un perfil de xente dunha idade determinada e que pois a xente máis nova non se lle dá por ir a mercar a praza de Abastos de Pontevedra. E esos eran os retos, ou son os retos que temos encima da mesa. E, como digo, puxémonos a traballar. E neste proceso eu destaco tres puntos que vou a tratar de explicarvos, non? Pois a planificación, a proba e no que estamos ahora, que é a conclusión de todo este proceso que empezo a contarvos. A planificación. A planificación é un tema moi delicado, porque é obvio que para calquera acción política e para calquera actividade que ti emprendas tes que ter uns obxectivos definidos, un proceso estudiado. Pero acontece que a veces nos dilatamos e nos deleitamos tanto na planificación, conceptualizamos, vemos, vamos, facemos estudio, facemos outro estudio del estudio del estudio, e a veces a excesiva conceptualización nalgúns casos pode ser unha chamada á inacción e a pasarnos a vida contemplando outros modelos, pero non a facer nada. Entonces digo que é un tema delicado por eso mesmo, e nós en Pontevedra, con outros procesos de recuperación de espacios urbanos, pois sempre pensamos que era mellor pois actuar, non, aprender e ser honestos tamén coa avaliación, cos resultados do que ibas facendo. Como digo, o primeiro paso foi facer este estudo de casos, ir observando cales eran as experiencias que funcionaban, cales eran as experiencias, os problemas que tiñan algúns modelos xa coñecidos, e con eso que fixemos foi algo moi pouco vistoso dende o punto de vista, permitídeme que fale con clareza, da política local, que é facer un novo regulamento, porque pois atopas a todos os sectores na mesa e atopas as contradiccións, os diferentes intereses e os regulamentos queremos que sexan participados, pero que pasa cando os intereses son contrapostos, non? E un proceso pouco estudiado, pouco lustroso, pero imprescindíbel para marcar o punto de inicio dun proceso de cambio, porque o explicaba Marta antes, se non tiveran estos pregos na nave 5, neste momento pois non poderían acotar, redefinir ou traballar. Entonces fixemos un regulamento moi contestado, porque foi participado, e conseguimos sacalo e levalo a cabo con novas formas de adquisición de postos, porque a economía varía, verdad? E hai xente que non se pode permitir unha concesión a 50, incluso a 20 anos, tal como tiñamos. Entonces introducimos o tema dos alugueiros para poder alugar espazos e outras cuestións que nos parecían interesantes. Neste novo regulamento xa contemplábamos os novos usos e as novas condicións. E fixadevos que eu vos dicía que tiñamos unha planta de arriba casi moi pouquiño utilizada e unha planta de abaixo viva. Concretamente, na planta de arriba temos unha carnicería, dúas tendas de ultramarinos de embutidos, dúas cafeterías, un posto de agricultura ecolóxica e dous postos de froita. E nós o que decidimos é que eses postos, o seu lugar natural, agás as cafeterías, era na planta de abaixo. E que nos atopamos? Pois contestación, porque a xente de abaixo non querían que baixaran os de arriba, os de arriba non querían baixar si eran un problema, e nesas estamos negociando. Pero tomamos a determinación, e por eso fixemos o regulamento, que cando o interés xeral primaba, debíamos reorganizar o mercado aproveitando pois todas as potencialidades que isto tiña, e nós entendíamos que era mellor unha planta de abaixo chea que unha planta de arriba baleira e ocos na primeira planta. E estamos pois enviando tamén as comunicacións, iniciando o proceso, negociando cos praceiros e coas praceiras para poñer pois a xente, intentar reorganizar a parte de abaixo. E aí entramos con outra cuestión dentro da planificación, que é a participación. Nós tamén intentamos que os veciños e as veciñas de Pontevedra participen no que queren que sexan o seu mercado e tamén que os propios praceiros e praceiras pois tomasen decisións sobre o seu mercado. Pero no caso de Tomiño, un caso exitoso probablemente porque o fixeron ben, no caso de Pontevedra, e para sermos honestos, e creo que se debe ser honesta ou honesto, pois as negociacións coas praceiras non foron de todo ben. Nós en Pontevedra non temos unha asociación de praceiras, temos dúas asociacións de praceiras e un colectivo que non está asociado, pero funciona como asociación. Entonces era complexo, non? E aínda que a nós nos gustaría ter un proxecto que contentase a todos, a realidade é que o noso proxecto non contenta a todos. E a veces cando falamos de decisións políticas, estar en política supón tomar decisións que non sempre contentan a todos. E nós decidimos tirar por ese regulamento. Aínda así, reunímonos periódicamente cos traballadores da praza, comentámoslle para que teñan a información de primeira man, pero o tema da participación a veces é un tema complexo e que non solamente ten os beneficios, senón tamén as complexidades á hora de xestionala. E estamos, como vos digo, neste punto de traslado e preparación. Pero quixemos, durante este impás de regulamento e en este impás de redacción de proxectos, de redacción de bases para ocupar a nova bancada, facer un testeo con actividades novas que puidesen ser susceptíveis de ser celebradas nun mercado. Para saber, primeiro, como iba a funcionar a planta de arriba. Segundo, como podíamos introducir novos públicos no mercado. E terceiro, como funcionarían estes novos usos. E en 2016 traballamos con dous programas dentro xa da planta de arriba, co revuelo e problema que a veces ocasionou, pero que agora tamén podemos dicir que fixo, non, ou serviu como exemplo de que se podían combinar e que as experiencias eran exitosas. E quería falarvos brevemente dos dous programas que traballamos, que son Sétima Feira e o Ganapán. Sétima Feira, puxémolo en marcha en 2016, a comezos do ano 2016, e un mercado de arte e deseño que se celebra cada segundo mes en cada sábado, perdón, cada segundo sábado de cada mes en Pontevedra. Para nós era importante traballar Sétima Feira con varios conceptos asociados. En Pontevedra temos o Campus CREA, é dicir, en Pontevedra temos a Facultade de Belas Artes, de Comunicación Audiovisual, de Deseño e Moda e un campus especializado na creatividade. E para nós, a industria creativa e cultural é unha potencialidade dentro do propio concello, non só polo beneficio económico obvio que resulta da propia industria, non? Sino tamén por todos os beneficios que deixa na cidade. E por iso decidimos traballar con empresas adicada ao deseño e á arte, empresas locais de Pontevedra, pero tamén co estudiantado de Belas Artes, co estudiantado de deseño e moda. Ollo, non para que eles amosen os seus proxectos, que xa hai moitos sitios nos que se poidan amosar, senón para que probaran a vender o seu proxecto, non? Buscando fórmulas para que puidesen facturar. Bueno, ten un trasfondo e un estudio bastante complexo detrás desta actividade. Queríamos traballar tamén co comercio local especializado neste tipo de negocios para que se sentisen copartícipes e empezamos a diseñar esta feira. Nesta feira se accede cumprimentando os formularios. Somos moi estrictos no produto que se amosa, debe ser produto de deseño e arte para que non se convirta pois noutros mercados de artesanía que funcionan, pero era o que non buscábamos, e queríamos complementalo con gastronomía e tamén con lecer. Tamén na forma de movelo é unha forma diferente. Esta feira está obviamente financiada na súa totalidade polo Concello de Pontevedra, pero está organizada por catro empresas locais fixas que traballan en diferentes áreas. Unha empresa que se adica á organización, outra empresa a un espazo infantil que temos vinculado con Coa arte, non? Porque cada edición ten unha temática e se traballa tamén cos nenos e coas nenas. Outra empresa que leva as redes sociais e a comunicación, e outra que fai o deseño e a escenografía dos postos, porque os postos os montamos nós, son todos iguales e, bueno, teñen unhas características especiais. E tamén traballamos con postos de gastronomía que cada edición van rotando. Hai algúns que repiten, pero van cambiando, non? E son postos da propia cidade, son locais de hostelería da cidade ou empresas que se adican a este tipo de cuestións. E tamén dicíamos que tiñamos música e en Pontevedra somos así de cabezóns e tamén o facemos con perspectiva local. Temos un local de ensaio do que se producen varios grupos da cidade e contamos con eles, a veces traemos a xente de fóra, pero na maior parte dos casos son grupos de Pontevedra que tocan e fan o concerto. O resultado? Pois 20 empresas locais organizando directamente Sétima Feira e máis de 100 postos que foron pasando ao longo, 100 postos, 100 creadores ao longo da celebración. E o máis importante, que había moito público novo que na vida pisou un mercado na planta de arriba e que era obvio que non iban a comprar quilo e medio de merluza nesa edición, pero sabían que existía un mercado, se quedaban a comer por aí, porque nós tamén se compra abaixo e se cociña arriba, e empezábamos a poñelo no mapa. Unha das cuestións que máis nos ilusión nos fixo é que recentemente a Asociación de Xestores Culturais escolleu Sétima Feira como unha boa práctica e un proxecto modelo, e creédeme pois que nos fixo moita ilusión porque a situación de partida era complicada. E falábamos de outro modelo, de outro proxecto, perdón, e neste caso é o Ganapán. O Ganapán é un espacio infantil permanente que temos dentro da Praza de Abastos e que nace con dous obxectivos. Xa acabo, vou mal de tempo? Igual sí, non? Non hai tempo. Oh. Si mo dixeras antes. Pero, bueno, o Ganapán tiña dous obxectivos básicos. O primeiro, ser un espacio de conciliación para que os traballadores e as traballadoras da praza puidesen deixar os seus fillos mentras eles traballaban. E logo ser un espacio destinado a que a xente que facía as súas compras regularmente no mercado puidese deixar ou tivese un espacio infantil. Era esto ou é unha ludoteca? Non. Intentamos que non sexa un sitio onde aparques os teus fillos. Intentamos que cumpra ou que teña un obxectivo diferente. Por eso é que organizamos encontros interxeneracionais con mariñeiros, con gandeiros, para que os máis cativos pois aprendan de onde vén a chuleta que comen, que son os peixes, organizamos roteiros pola praza no que eles van coñecendo pois as praceiras, intentando traballar estos hábitos dende ben cativos para que poidamos traballar nesa concienciación e recuperar ese mercado. Aparte tamén, pois tradicionalmente o mar, a terra, pois foron inspiradores de grandes disciplinas estéticas e artísticas e facemos con eles pois contacontos, inspirados nos traballos do mar e nos traballos da terra, facemos concertos que sempre teñan esa temática, facemos un taller para pais, para nais e para os máis peques, para que empecen a traballar a terra con pequenos hortos urbanos dentro do propio mercado, facemos clases de cociña para os máis pequenos bueno, pois, intentamos traballar para que iso sexa un espacio que vaya collendo valor. E a realidade é que máis de 1.500 nenos e nenas pasaron xa polo espacio do Ganapán, e iso quere dicir que no mellor dos casos, pois o seu pai e a súa nai tamén pasaron polo mercado, e unha forma tamén de dinamizar e de poñer no mapa, non? Buscar estas actividades que sexan complementarias. O Ganapán ou co Ganapán, pois fomos escollidos dentro de todo o Estado español como unha das prácticas máis exitosas e fomos a expoñela a Matadero no Congreso Acceso Acción e fomos escollidos xunto con outros 30 proxectos de todo o Estado. Polo tanto, son proxectos que van funcionando. Donde estamos agora? En darlle esa volta á planta de arriba, porque queremos que a planta de arriba sexa un espacio permanente, diferente e alternativo, pero que se conxugue co que hai abaixo. Queremos convertilo nun espacio gastronómico que conserve ese necesario vencello co produto que hai abaixo. E neso estamos. Para eso temos solicitado xa en primeira convocatoria, e o proxecto está a punto de ser licitado, unha remodelación dos postos, e estamos traballando nese proceso de. ver que requisitos teñen que cumprir os postos de arriba para non convertir eso en pequenos minilocais de hostelería e de restauración. E xa temos os primeiros enfrontamentos, porque se eu vou a vender queixo, podo vender Coca-Cola tamén? Non, Coca-Cola non, Coca-Cola é outra cousa e nos bares do entorno podes disfrutala. No mercado que nós queremos, pois non queremos que os postos sexan así. Estamos neste proceso, por eso vos dicía que me daba apuro, porque é un proxecto no que estamos e no que confiamos en traballalo e agardamos que o mercado volva a estar tan activo como estivo en tempos anteriores e que se convirta tamén nun punto de obrigada visita, non só para a xente que nos visita, sino para os pontevedreses e para as pontevedresas. E como falei tan rápido, quero amosarvos o vídeo de Sétima Feira que vos traio, redundar no agradecemento tanto ao Concello para a organización e convidarvos a ver o mercado agora e que volvades dentro dun ano para ver como deixamos. Moitas grazas. Bueno, o que queremos na Sétima é mostrar o noso traballo, que non hai moitos sitios aquí en Pontevedra nin cerca, non? Onde poder mostrar o que facemos, bueno, é unha oportunidade moi grande e positiva. Coñecina por unha amiga, artesá tamén, que ela participara en anteriores edicións, e faloume de que presentara a solicitude para participar, que era un proxecto moi chulo. Ves un pouco como público e acabas, non sei, apetecéndoche mostrar tamén o que fas, no? Como creativo. Eu creo que calquera tipo de obra creativa pode perfectamente estar aquí vendendo e expoñendo o seu traballo. Está centrado no que é narte, pero todo o que ten que ver, música ou así, pode estar ben incluído. Creo que é a quinta edición na que participamos. Eu creo que é moi positivo porque fai que a xente que non coñecía, pois, o mercado de abastos veña con outra excusa e merque tamén peixe, carne. Eu creo que está moi ben para relacionar a xente, sobre todo a xuventude. É unha forma de empezar moi sinxela e esta oportunidade. Esto beneficia a todos, beneficia aos propios postos fixos do mercado, porque ao final hai máis afluencia de xente, outro tipo de xente ao mellor que non viría ao mercado, ao final acércase. Porque o mercado é un sitio con moita vida e entonces creo que dá cabida a que, bueno, a xente nova e a xente con novas propostas que poidamos estar aquí. Axudan a que os traballos que nós facemos na facultade saian dela, podan ensinarse ao público e non queden alí. Sobre todo darte a ensinar como un xoven creador que comezas, é unha forma de entrar en contacto co público, que o público coñeza o que fas e pouco a pouco pois te poda seguir en redes sociais, ter encargos. Ben, seguindo a orde da escaleta, cedo a palabra a Sergi Marí, xerente de Turismo, Comercio e Mercados do Concello de Barcelona. Sí. Bueno, muchas gracias. De verdad es que Tomiño ha dejado el listón muy alto y cada vez habéis tenido que disculparos todos por ir degradando y como mínimo tú has tenido un vídeo. Yo os voy a dar directamente el link de YouTube para que lo veáis en casa. No sé tú cómo podrás hacerlo peor. La verdad. Me dicen que tienen el link de YouTube. Esta era una sorpresa, una sorpresa. Mi vídeo no es final, sino inicial, así que si lo podéis poner y luego lo comentamos. A ver el vídeo luego. El comercio de proximidad forma parte del ADN de Barcelona. Ha hecho de la ciudad la que es y la modela constantemente. Va mucho más allá de ser solo un sector económico estratégico. El comercio hace ciudad. Los mercados y comercios dotan a los barrios de identidad y aportan bienestar y calidad de vida a los vecinos y vecinas. Nuestro modelo, mediterráneo y familiar, ofrece un trato personalizado, fomenta la sostenibilidad y la responsabilidad social. Pero en un mundo cada vez más globalizado, donde aumenta el comercio electrónico, los hábitos de consumo cambian y los comercios pierden personalidad. El gran reto es mejorar la competitividad. La Concejalía de Comercio y Mercados impulsa la medida de gobierno, estrategia de refuerzo y proyección del comercio en Barcelona desde el 2017 hasta el 2019. Esta medida plantea la proximidad desde la proximidad. Promociona la innovación digital, la profesionalización del sector y los nuevos modelos de asociacionismo. Se estructura en 8 líneas estratégicas y 43 medidas que responden a 3 ámbitos complementarios: gobernanza, promoción y planificación y estrategia. Queremos potenciar la participación de los agentes y transformar el asociacionismo comercial, generando modelos innovadores de colaboración público-privada como las áreas de promoción económica urbana. Queremos promocionar el comercio de proximidad, mejorando su competitividad y acompañándolo y apoyándolo en su transformación digital y profesionalización empresarial. Ponemos a disposición del sector una amplia oferta de servicios, asesoramiento y formación, generando sinergias con otros sectores estratégicos de la ciudad, como el turismo, la cultura y la restauración, que son una oportunidad para que el comercio de proximidad pueda hacer más atractiva la experiencia de compra. Y apostando por la proximidad, descentralizando recursos, servicios y proyectos municipales para dar respuesta a las diferentes necesidades del territorio. Para implementar esta medida, con un paisaje comercial que evoluciona y se reconfigura constantemente, es imprescindible dotarse de un sustrato de conocimiento e información que oriente el diseño y la planificación de políticas acordes a nuevos contextos y necesidades. Por este motivo, se crea el Observatorio de Comercio y Mercados. Barcelona se siente orgullosa de su comercio de proximidad y cree en él. Queremos dar prestigio al comercio y crear un espacio de talento donde imperen la calidad y la innovación. Nuestro compromiso es el de avanzar hacia una ciudad singular, sostenible y atractiva, donde el comercio, el desarrollo urbano y la calidad de vida ciudadana formen una unión indivisible. Bueno, ya veis que era breve, pero me sirve para empezar, y creo que con todo lo que se ha dicho aquí, pues la verdad, tengo que decir que hemos salvado los mercados. Hemos salvado los mercados municipales porque yo creo que tenéis 3 ejemplos aquí importantísimos. Yo no tengo por qué añadir más. Yo represento una ciudad que tiene 43 mercados como los vuestros. Cada uno de ellos ha hecho una lucha parecida. Mueven 62 millones de visitas al año, 7.500 personas empleadas. Estamos hablando de prácticamente 1.000 millones de facturación. Y puedo dar fe que lo que vosotras habéis explicado funciona. Y la verdad es que no es poca cosa, porque tengo la desgracia de ser mayor que las políticas que me acompañan aquí, y puedo recordar cuando en la inicio de esta etapa neoliberal que ahora se cierra, pues los mercados municipales parecían algo como del pasado y que había que cerrarlos, y al final se trata de vender y comprar, y eso lo hace mejor el sector privado, que estamos aquí perdiendo dinero, porque el mercado es un agujero sin fondo donde las arcas municipales van vertiendo dinero para algo decadente que se vende mejor envasado y en colores en las grandes superficies. Esta era la situación. Y en este momento, con estos ejemplos que habéis puesto, y yo insisto, podríamos aportar aquí algunos muy parecidos, pues podemos decir que hemos salvado los mercados, y los hemos salvado desde el punto del liderazgo público, y específicamente del liderazgo municipal. No ha sido así, por cierto, con los teatros, pero eso es otro problema. Pero habría que preguntarse por qué hemos salvado los mercados municipales, por qué los ayuntamientos han visto que ese equipamiento que exigía recursos y no daba más que problemas políticos era una oportunidad, y en cambio los teatros siguen viéndose como un equipamiento que pide recursos y es un problema, y no lo ven, no lo vemos en la mayor parte, siempre con excepciones, como una oportunidad. Habrá que aprender de los mercados para salvar los teatros. Y se trata de tener claro el continente y el contenido. Y por eso mi presentación era sobre el comercio de proximidad y, por tanto, el mercado es un caso particular. Pero tengo que decir que en Barcelona la verdad es que ha sido un poco al revés la historia. Los mercados nos han enseñado que el comercio de proximidad era valioso porque empezamos por los mercados. Esto es un vídeo publicitario del equipo de gobierno actual, de una medida de gobierno del presente, mientras que, tengo que decirlo, comentábamos con personas antes de la jornada, que Barcelona lleva 20 años invirtiendo en sus mercados con matices, pero pocas diferencias políticas entre los diferentes partidos que han gobernado la ciudad. Quizá porque los mercados municipales de Barcelona tienen esa importancia de patrimonio arquitectónico, de la arquitectura del hierro, del modernismo tal, que les daban un valor patrimonial, cultural, que era difícil de luchar contra las emociones que significaban, pues, derribarlos o abandonarlos, ¿no? Entonces ahí eso ha jugado un papel, pero es verdad también que hemos hecho mercados nuevos y que en esos mercados se ha apostado también por el patrimonio cultural de la nueva arquitectura, encargándolo a arquitectos de renombre, tanto si es els Encants Vells, para que no conocen Barcelona, una especie de rastro que ahora tiene un entorno arquitectónico singularísimo y muy caro, o el Mercat del Bon Pastor, que se está haciendo ahora en un barrio superperiférico, pequeñito, pero que va a tener su valor arquitectónico. Por eso, de todas las cosas que aquí se prefiguran, y para no alargarme y para mantenerme en un plano quizá de añadir una reflexión a los valiosos ejemplos que hasta ahora se han expuesto, yo me centraría en dos cosas de lo que hacemos en Barcelona. Inversión y gobernanza. De los 43 mercados, tenemos un programa de renovación de esos mercados en marcha desde el 2005 al 2025, de los cuales quedan 15. Es decir, que durante este periodo de década y media hemos invertido mucho dinero en renovar obra, inversión, obra, ¿no? Los mercados que en Barcelona están distribuidos de una forma muy homogénea a lo largo de la ciudad. Es decir, que estamos apostando por la presencia en cada barrio de un equipamiento municipal, y la inversión tiene varias capas. No es solo vamos a intentar numerarlas, es decir, primero que el entorno interno del mercado sea más agradable, más convivencial. A menudo esto significa recuperar concesiones y tener luego un mercado con menos concesiones, pero con más espacio. Y también hay que decirlo, a veces hay exceso de oferta. Por tanto, que el espacio interior sea agradable, pero también desde urbanismo también se tiene que colaborar, porque el espacio exterior del mercado también tiene que ser agradable. Y hemos apostado por la peatonalización y por Al mercado no se tiene que ir en coche. Sin embargo, hemos hecho parking, aprovechando el equipamiento municipal, para el vecindario y para sacar coches de las calles. Entonces, la renovación del mercado no es solo el mercado, es la ciudad. Y ese mercado tiene que apostar por el futuro. Por tanto, tiene que haber una zona de residuos orgánicos, de otro tipo de reciclaje de residuos, un lugar para tratamiento del hielo, etcétera. Wifi. Y luego, finalmente, apostar por el mix. ¿Cuál es el mix necesario? Pues en cada caso será diferente, por eso hay que estudiar bien el entorno, porque en unos barrios pues hay abundancia de otro, en el propio barrio hay abasto de ciertas cosas y falta, escasez de otras. Entonces ahí hay que hacer un estudio de la situación y iremos a parar a la gobernanza. ¿Quién decide eso? Porque estamos hablando de oferta y demanda y los neoliberales nos enseñaron que el mercado es rápido y se ajusta, pero que la administración es lenta. Entonces, ahí la administración tiene que ser ágil y responder a los cambios, que son permanentes. Ahora estamos hablando de mercados que apuestan por lo natural, pero todavía no, los ayuntamientos no certificamos que lo que está en nuestros mercados sea biológico, ¿no? Y cada vez estamos hablando de proximidad, pero no siempre es así en cuanto a la mochila ecológica, ¿no?, energética que hay en la piña de Costa Rica que venden en el mercado, ¿no? Entonces hay mucho por mejorar si el público de ese mercado, que generacionalmente va a ir cambiando, pues va a ser más exigente en este terreno, ¿no? Pero también estamos hablando de la era digital, donde la gente puede comprar por internet y el mercado tiene que tenerlo en cuenta. Algunos de los mercados en los cuales se ha invertido últimamente tienen reparto domiciliario, a menudo contratando asociaciones o cooperativas de inserción laboral, reparto domiciliario a partir de pedidos por internet al mercado, y tienes que identificar las diferentes paradas, etcétera. Eso significa también formación para los profesionales del mercado. Pero en todo caso eso es solo una etapa, porque no sabemos en la época de la próxima década, en la ciudad del IoT, ¿no?, el Internet de las cosas, donde habrá cosas que funcionarán solas, ¿cómo será ese mercado, no? Y en el Smart City que Barcelona promueve, pues cómo ese mercado puede tener nuevas utilidades, ¿no? En algunos de esos mercados se han instalado escuelas infantiles, con, no sé cómo es, escuela bressol, escuelas para los más pequeños, 0-3 años. Ah, guarderías no les llamamos nosotros, no. Escuelitas, ¿vale? Escuelitas, ¿no? O centros para gente mayor, ¿no? O sea que el hacer del mercado también, y eso es importantísimo, un punto de vida comunitaria. Hablaba el vídeo de colaboración público-privada, pero ese PPP, ¿no? Public-Private Partnership, nosotros lo vemos como una hélice de cuatro palas. En los estudios, la parte de investigación es importante, el sector privado del negocio también, la administración, que somos nosotros también, pero la cuarta pala de esa hélice para que el mercado sea un motor es la S de social, la participación de la ciudad en su entorno. Por eso nuestro consejo de participación de la ciudad no se llama solo consejo de comercio, sino de comercio y ciudad. Igual hemos transformado también el de turismo y ciudad. Y hemos puesto a los sectores económicos vinculados al comercio en la misma mesa que las asociaciones, los sindicatos y los representantes de los vecinos, porque el tema es más amplio, no es solo público-privado, es público-privado y social. Y ese nexo nos lleva a fórmulas de gobernanza que tienen que ser imaginativas y que tenemos que ser receptivos y abiertos. En ese sentido, los ayuntamientos, al lanzarnos a renovar mercados y a salvarlos de la decadencia, o incluso a apostar por ellos como centros de vida comunitaria, como estímulo a la cultura, vamos a declarar el año 2018 A declarar nosotros solitos, o sea, nuestro departamento, año del comercio y la cultura, ¿no? Porque comercio y cultura tienen que ir juntos, y el comercio es cultura y la cultura necesita también una ayuda comercial. Entonces, sí. El caso es que decía que hay que ser imaginativos en la gobernanza, y eso significa que desde la administración no solo tenemos que lanzar consignas claras, sino también interrogantes. O sea, ser humildes y decir, ¿cómo se puede mejorar este barrio a través del mercado? Porque yo quiero mejorar el barrio, y tengo muchos instrumentos, el urbanístico, el fiscal, pero también tengo el mercado. Y ese es un instrumento en el fondo. Entonces, ¿cómo puedo hacerlo? Y ahí ese interrogante lanzado a la sociedad, intentando, pues, en procesos participativos y abiertos, y te puede dar respuestas que a lo mejor, pues, no son las que esperabas, y entonces tienes que el barrio en Forpienc, pues, apuesta por un mercado diferente al barrio del Clot, que son más tradicionales, ¿no? O porque ya tienen otras cosas y ya tienen su centro ya tienen su biblioteca. En cambio, en Forpienc no tenían biblioteca y se hizo el barrio con la biblioteca, el mercado con la biblioteca. Y entonces tenemos un programa de vincular bibliotecas con los mercados o escuelas. El programa educativo del Instituto Municipal de Mercados de Barcelona mueve 100 escuelas cada año a ver mercados. Es decir, que todo eso es lo mismo, lo que hacéis es lo que nosotros hacemos, pero pues repetido. En una ciudad grande hay que hacer vídeos como con conceptos más generales, pero al final lo interesante es que para mí, en mi punto de vista, es que cada mercado tiene su asociación. Por cierto, es obligatorio ser de la asociación. Es una asociación, pero es obligatorio. En Barcelona, quieres mover una piedra y sale una cabeza diciendo, soy el secretario de la asociación de amigos de esta piedra. O sea que ser de asociaciones... Entonces, bueno, cada mercado tiene su asociación, pero esa asociación gestiona el mercado. Gestiona el mercado y pone dinero. ¿Vale? Es decir, el Mercat de la Llibertat, que es la cifra que tengo en la cabeza porque la hemos comentado antes, en el barrio de Gracia, costó, me parece que fueron 13 millones de euros. Su renovación, varios años de obras. 6 de esos millones los pusieron ellos. Claro, es que en el momento en que la ciudad apuesta por el mercado, ellos tienen que apostar por la apuesta. Y eso es y eso es gobernanza también. Es gobernanza, no es solo proceso participativo, es dar poder, porque ellos han puesto 6 millones y no les vas a convencer fácilmente de que hagan un modelo de mercado diferente al que ellos creen, aunque tú tienes la potestad de decir cuántas concesiones de verdura, cuántas de carne, etcétera. Entonces ahí hay que hablar. Y finalmente el turismo, y acabo, porque muchos conocéis el mercado de la Boquería. Aquí ha salido el problema de la congestión. En realidad el mercado de la Boquería no tiene un problema turístico, lo tiene la ciudad entera, Barcelona. Lo que pasa es que el pobre mercado de la Boquería está al lado de las Ramblas, y claro. Entonces, como las Ramblas desbordan, y uno de los bocas de desbordamiento es entrar en el mercado. Pero claro, cuando ya te encuentras que se promocionó como un icono de la ciudad, el mercado de la Boquería se anuncia en internet porque el mejor sitio para hacer picnic, dices, tenemos un problema, porque entonces los puestos cercanos a la parte de la Rambla, en lugar de vender lo que vendían tradicionalmente, van vendiendo fiambreras para comer en la plaza, ¿no? Y tampoco es el plan. Entonces, pues se tuvo que tomar decisiones, una normativa específica para la Boquería, pero luego al analizarlo, la Boquería estaba funcionando como un mercado. Se atascaba en la entrada y se quejaban los paradistas, pero de los 125 puestos, el problema eran 20. Los otros 100 eran paradas normales que estaban funcionando para el resto del barrio. Entonces, pero claro, es que los turistas que vienen ahora a las ciudades vienen por Airbnb, están en un apartamento, compran y cocinan. Y eso no solo en la Boquería, también en Gracia, también en los barrios donde hay turistas. De ahí que la política turística acaba siendo importante para los mercados y dispersar el alojamiento turístico en la ciudad, en lugar de tenerlo concentrado en las zonas atractivas, acaba siendo bueno para los mercados. Y por tanto, para los barrios. Esto es que tiene el turismo, que hacemos todos cosas parecidas, tanto si somos turistas como si somos locales, y acabaremos haciendo turismo en nuestras propias ciudades. Yo creo que os he hecho una panorámica y lanzo algunos temas y me gustaría que hubiera debate porque veo a los presentes muy interesados. Seguro que hai debate. Moitas grazas, Sergi. Doulle a palabra, por último, a Rosana Rielo, responsable de mercados do Concello de Lugo. Bueno, moitas gracias. En primeiro lugar, moitas gracias ao Concello de Coruña, á organización, por invitarnos. Para nós, pois, é todo un honor poder participar. Espero manter a calidade dos anteriores ponentes, que a verdade é que é complicado. Vou coller a... Bueno, o primeiro que... Casi, porque senón non vou ver moito, sí. Bueno, eu o primeiro que vou facer é contar un pouquiño a historia do mercado. Bueno, dicir primeiro que está enmarcada na área que levo eu, que é Concello Cidadanía, que penso que tamén lle dá pois un reflexo do valor que poñemos ao mercado e ao comercio pois en xeral en relación coa cidadanía. No noso caso, pois aparte do mercadillo de Frixa, por exemplo, o mercado de antigüidades que tamén levamos dende a área, pois en canto a mercado máis tradicional temos dúas instalacións que son o mercado municipal e a Praza de Abastos son os dous espacios que están situados moi próximos no centro da cidade. Na primeira fotografía, na marxen esquerda, pois vemos o que é o mercado municipal. Dime que non se te escoita moi ben. Non se me escoita. Sube un pouquiño. Así? Sí. Mellor? Pois na primeira fotografía temos o mercado municipal, bueno, o mercado municipal de fai anos. Pois se fixo no ano 1909, o proxectou Leoncio Bescansa e despois foi aumentado no ano 1913, volveu a incrementarse no ano 1930 e 1931, ata que pois, se incrementou en dúas plantas máis, e bueno, despois un poquiño máis adiante vos conto as últimas renovacións que se fixeron, que sí que son realmente importantes. Bueno, no caso da Praza de Abastos fíxose no ano 1841, nun primeiro momento contaba con 16 casetas e un pabellón, posteriormente foi incrementada ata 56 postos e 88 de banco ao aire libre. Na actualidade o mercado conta con 33 postos e 46 pedras e a Praza de Abastos con 49 postos e 144 pedras. Non vai moi ben, non. Bueno. Para lá, vale. Bueno, son as fotografías do que era o mercado pois fai unhos anos, antes da remodelación. Bueno, aquí xa vemos na marxen esquerda pois unha visión do que era antiguamente fai poucos anos todavía, pero sen contar pois a remodelación que se fixo pois a partir do ano 2014. Fixemos unha aposta, é certo que hubo un momento na cidade no que había postos libres, o mercado, pois como ocorreu, comentaban as compañeiras, pois estaba un pouco decaído, entonces quíxose potenciar, fíxose sacáronse varios postos que estaban libres ao uso público e fíxose durante un prazo de tempo non tan longo, un prazo máis temporal, máis adaptado ás circunstancias, de 2 anos máis outros 2 de renovación. Bueno, neste momento que estamos traballando é, despois de toda a renovación que se fixo da reorganización dos postos, pois para sacar de forma máis definitiva eses postos que sacamos de forma temporal hai xa varios anos. O que fixemos con isto foi, a verdade, revitalizar bastante o que a praza e o mercado. Conseguimos tamén pois un lugar que ata ese momento pois Era máis coñecido por un tramo de idade, digamos, era máis visitado pois polas persoas máis maiores e, como dicían as compañeiras, pois para as persoas máis novas non era un lugar de referencia, sabían que era algo que estaba alí, pero non o veían como algo propio, e o que dende ese momento, en todas as actuacións que levamos a cabo, recuperar ese espacio para todas as idades, digamos. Entón, pois tamén, incluso nas actuacións de dinamización que levamos a cabo, o que pretendemos é abrir ese espacio, gañar o espacio para a cidade, para as persoas, bueno, pois poder recuperar ese espacio para persoas máis novas que no momento no que o visitan, sí que é certo pois que ao mellor non fan compra nel, pero sí que saben pois todo o que alí hai e ven a calidade tamén dos produtos pois noutros momentos. Bueno, este é o estado actual, a renovación foi completa, no que é o mercado de abastos pois se invertiu cerca de medio millón de euros, na praza de abastos ao redor de 1 millón de euros, foi a verdade unha aposta moi importante. A remodelación foi pois completa, se vedes a fotografía de abaixo á dereita, pois é a imaxen actual do mercado municipal. Buscáronse pois unha remodelación que trouxese calidez, que facilitase pois o que é a cercanía entre os comerciantes e o público, que, bueno, un lugar o que realmente a xente pois estivese a gusto comprando e puidese facilitar esa cercanía que é necesaria. En canto á Praza de Abastos, pois remodelouse dende a cuberta, a fachada interior, no interior fíxose unha remodelación completa, os ocos centrais se abriron, buscábase algo pois unha imaxe máis aberta na que se mantiveran pois unha maior visibilidade, pero que se mantiveran os postos necesarios de comerciantes. Fáltanos, é un proceso no que todavía estamos traballando, fáltanos por remodelar a parte de abaixo. Sí que é certo que agora fixemos algunha obra de mellora que nos permitiu usar o espacio completo, porque durante os últimos meses pois non tiñamos esa posibilidade. Agora sí a temos, é un espacio aberto, pero que temos que remodelar nunha terceira fase pois o que son os baños, o que son o que pois o chan, por exemplo, bueno, os servicios comúns en xeral. Ai. Bueno, esta é a fachada principal que se remodelou da Praza de Abastos, que se remodelou na primeira fase. Como dicía, pois tamén buscamos un pouco manter a esencia tradicional. Se vedes na parte do tellado, pois o que se fixo foi poñer nomes de produtos pois tradicionais galegos. Penso que tamén é algo pois que une un pouco o que dicíamos antes, o comercio e a cultura, que tamén é importante. Isto, bueno, pois como vos dicía, na segunda fase se liberou o espacio central da primeira planta, temos o carón da Praza de Abastos un parking soterrado. O que fixemos nesta fase tamén foi unir a Praza de Abastos co parking, puxemos tamén carros pequenos para que a xente pois puidese acceder con eles. Tamén temos algunha actuación pois a través das asociacións, entregando tickets de aparcamento aos comerciantes e demais. Tamén pois neste corredor puxemos en valor pois calzada romana que atopamos en Lugo. Temos a inmensa sorte de que pedra que levantas, pois non temos as asociacións de amigos das pedras, pero sí que pedra que levantas, resto que atopas. Entón, bueno, iso para nós é un luxo e o que fixemos tamén é poñelo en valor pois nese corredor que une o parking coa praza, pois se poden visitar. Se mellorou, polo tanto, pois a accesibilidade, se instalou un montacargas e un ascensor e se renovaron pois as instalacións e os sistemas de comunicacións. Bueno, esta é a imaxen actual coa apertura dos ocos centrais. Bueno, temos tamén algún espacio no que todavía pois podemos utilizar para a dinamización, como pois así estamos facendo. O que dicía o oco central das escaleiras visto dende a parte de abaixo. Agora mesmo o que é a planta semisoto pois o usamos sobre todo para mercado tradicional, para o mercado da terra, o usamos pois no momento pois dos Día de Santos, no mercado das flores, en determinadas feiras de temporada. Bueno, aquí na fotografía de abaixo á esquerda o que vemos son, como dicía, o corredor que une o aparcamento coa praza e os restos da calzada. Esta xa saiu. A ver. E o que vos explicaba que temos pendiente, pois que esperamos facer ao longo deste exercicio, pois a adecuación da planta semisoto, a instalación do cuarto de residuos, a remodelación dos baños, que isto sí que é algo que necesitamos, e a renovación das instalacións. A cuarta fase, que xa non é exclusiva do mercado e a praza, aínda que sí está moi vencellada e realmente vai ser un punto de inflexión, estamos convencidos, será pois a peonalización e a cobertura da rúa Quiroga Ballesteros, que é a que separa mercado municipal e praza de Abastos. Queremos pois gañar un espacio máis, gañar a rúa, un espacio máis para a cidadanía, para as persoas, e como dicían as miñas compañeiras, pois é un modelo de cidade, neste caso pois acompañado do modelo que queremos para a Praza de Abastos e o mercado municipal. Tamén queremos a rúa para as persoas, queremos un espacio pois no que se poidan instalar pois terrazas, nos que se poidan facer diversas actuacións, no que as persoas e as familias poidan acudir e disfrutar pois desta rúa e inevitablemente isto vai redundar pois nunha mellora e nun incremento das ventas pois da praza e o mercado. Sería un paso máis na peonalización do centro da cidade. Sería ademais pois unha experiencia nova de cobertura da rúa que dende logo pois ademais co clima que ata fai pouco, esperemos que continúe, pois tiñamos na nosa comunidade, pois realmente vai ser un espacio no que as familias e as persoas pois poidan disfrutar moito máis del. En canto á dinamización que levamos a cabo, bueno, falábamos antes, temos o mercado da terra, temos o mercado da mel, o mercado tradicional, bueno, produtos de outono. Vamos facendo diversas actuacións de dinamización en canto pois aos produtos tradicionais e produtos que están á venda pois no mercado e a praza de Abastos, pero tamén pois buscamos outras actuacións que acheguen a outro público que para nós tamén é obxectivo e que agora mesmo cada vez máis está indo, pero fai uns anos non tanto. Entón, pois, temos actuacións musicais en directo, temos ademais pois un dos postos que leva pouquiño tempo, unhos anos funcionando, está moi involucrado neste campo que é o mercado street food, está facendo pois actuacións que realmente dinamizan nas fins de semana pois estes espacios e atraen público que de outros xeitos pois normalmente non acude. Temos tamén actividades para nenos, intentamos abrir os colexios a visitas escolares, a que vexan pois in situ, de primeira man, pois produtos que na súa casa xa suelen ver cociñados. Bueno, logo facemos obradoiros en épocas destacadas, pois no Entroido, no Samaín, no Nadal, temos un calendario bastante potente, a verdade é que cada vez se está dinamizando máis, xa non só por parte do Concello, no que ademais é algo no que nos involucramos todas as áreas, é un espacio que sabemos que é común e que queremos potenciar, e dende todas as áreas pois procuramos levar actividades para aí. Pero tamén dende o sector asociativo e o sector privado, é un punto neurálxico, un punto céntrico, pois con boa comunicación ademais na cidade, e que cada vez está máis demandado. Bueno, pois dentro da dinamización tamén facemos degustacións, procuramos que todas as actuacións que levamos a cabo se fagan con produtos da praza do mercado e ademais tamén intentamos potenciar os produtos de comercio xusto, que é tamén pois unha aposta importante para o Concello e para o equipo de goberno. Temos, como poñemos aí, pois obradoiros de cociña, concursos gastronómicos, intentamos que se vexa tamén o traballo dos nosos comerciantes e pois tamén se fan actuacións ao longo do ano, traendo pois cociñeiros de renome ou propios cociñeiros da cidade a facer pois os seus platos que a xente os poida probar, que iso ademais sempre é garantía de que a praza se vai encher. Bueno, algúns dos eventos que levamos feitos ao longo do ano, xa vos dicía que non son todos feitos polo Concello, hai unha amplia variedade de actuacións feitas pois por distintas entidades, por Lugo Xusta, a Chocolatada do Comercio Xusto, pola Protectora de Animais, suélese celebrar tamén a declaración da muralla como Patrimonio da Humanidade na Praza de Abastos, o Día da Accesibilidade, campañas de reciclaxe, etcétera. Bueno, realmente é algo do que estamos moi orgullosos e que intentamos potenciar cada vez máis. De feito, pois dende o ano pasado estamos ofrecendo subvencións nominativas ás asociacións relacionadas co mercado para que eles poidan propoñer as súas propias actuacións. Son eles realmente os que mellor coñecen as súas necesidades e os que mellor poden tamén adaptar esas necesidades ás actuacións que queren facer. Entón, pois dende o ano pasado temos subvencións nominativas ás asociacións do mercado. Sí que é certo que é algo no que nos queda por traballar, todavía non tiveron pois o resultado que esperamos, pero estamos seguros de que nun futuro pois sí que o terá sempre que se traballa en conxunto o resultado é bon. Non só iso, senón que nas subvencións de libre concurrencia pois tamén incluímos un apartado no que se valora as actuacións feitas para dinamizar a praza e o mercado. E bueno, un pouco pola miña banda isto é todo o que vos quería contar. Se me deixei algo polo camiño, pois estarei encantada de contestarvos. Bueno, imos un pouco por riba do tempo previsto. Temos unha pausa para o café de media hora que va a ser ás 5:15, pero son as 6:30. De todas maneiras, se queredes dirixirvos aos nosos convidados, aproveitando que temos a oportunidade de falar directamente con eles, abrimos un turno de palabra para o público. Alí atrás hai unha señora. Hola, boas tardes. Moitísimas gracias. O meu nome é Paula. Bueno, eu poseo un pequeño obrador de conservas vexetais de proximidade, como Alberto sabe. He de decir que o único conferenciante que realmente bueno, me ha satisfacido en esta tarde ha sido a última señora. Eu vin a un congreso de mercados urbás e sostibles. A sostibilidade que me teñen presentado deixa moito que desexar, non? Nas exposicións que vin. Digo de Lugo porque polo menos teñen o mercado da terra, que ese si é proximidade. O resto son placeiros, que me parece moi ben, non digo que non teñan que estar, non? Pero que son xente que revende non de proximidade, de donde veña o xénero. Se o xénero vén de Chile, de Chile. E hoxe estades falando de plazas de abastos donde é a proximidade, o produto de aquí eu non o vin nas exposicións, polo menos, que me presentachedes. E, bueno, penso que si deberías de darlle entre todos unha voltiña a este tipo de cousas. E nada máis. Moi ben. Algunha outra palabra para aquí adiante? Sí. Sí, mira, vanche dar o micrófono ahora sí. Toma. Sí, bueno, no sé si está relacionado con la que nos acaban de hacer, Pero a mí me gustaría oír a Sergi que nos explicara el proyecto de, dentro de todo lo que has explicado de Barcelona, la parte de mercados verdes, que a lo mejor incluso te sirve un poco para responder a la pregunta que nos acaban de hacer. Sí, recogemos máis ou non? Algunha outra palabra máis? Alí atrás? Yo tengo una duda para Sergi, que me gustaría saber qué es Mercats de Mercats y Encants des Mercats. Yo quería saber qué son Encants des Mercats y Mercats de Mercats, porque para mí es distinto. Entonces, a lo mejor me puede explicar la diferencia si la hay y si no la hay, porque son parecidos. Algunha pregunta máis, aínda que non sexa para Sergi? Escóitase como distorsionado. Hola, boa tarde. Eu son Pello. Un momento, sí. Son membro de Asociación Labrega Natura. Facemos un mercado aquí os martes. Tamén son membro do colectivo Rural Crecente de Galicia. Creo que no nome tanto colectivo como a Asociación Labrega Natura podo falar. Me dirijo un pouco máis ás políticas galegas, porque creo que todo isto é un movimiento político, algo que temos que é política. Donde están os labregos e donde está o rural? Porque vos falades de arte, falades de peixe, falades de tal, do que estou completamente de acordo con vos, hai que dinamizar o mercado, hai que todo. Pero eu creo que nos mercados das ciudades, a xente do rural e a xente labrega temos que ter voz e espacio. Nos está costando. Aquí temos un que aínda non está sentado, estamos no aire, levamos 2 anos, creo que é un proceso que ao cabo de 2 anos é satisfactorio, que a xente ao principio, como en Galicia, hai medo, pero a maioría deste mercado está contento con nós. E non os vexo falar do rural, do labrego, nin vexo que nos teñades moito en conta. Creo que estamos nun camiño de entendernos do 5%, falta o 95%. E as políticas que hai no campo siguen sendo as políticas de políticas anteriores, donde nunca favoreceron ao campo, máis ben a base de subvencións estropearon o noso campo galego, e vexo que vos aínda seguides aí, e que cando falamos con vos poñedes a disculpa que non se pode, que hai leyes que non se poden, sabémolo, pero hai que loitar pa vencelas. E o campo e o rural ten que estar presente. E non somos un coste político, como se nos di moitas veces. Somos xente real que traballamos no campo e moita xente da cidade ten que voltar ao campo a traballar con nós. E moitos compañeiros que temos no rural, o 80% din que son ilegales, porque non son capaces de pagar as cuotas, porque volver ao rural é moi difícil si non baixas as orellas aos sistemas políticos que houbo durante 40 anos. E o 80% dos compañeiros non poden pagar seguros, non poden pagar todo e non poden entrar na ciudad. E os que podemos non nos dades escoitado e os costa moito abrirnos as portas. Por favor, fagamos por entendernos e sigamos traballando pa que os mercados se vitalicen con as praceiras, co peixe, con todo, pero a xente do rural queremos chegar á cidade e traballar na cidade. E non ter aranceles moi altos, que son produtos de aquí. Graciñas e boa tarde. Gracias, Pello. Tiñamos aquí outra palabra. Hola, boa tarde a todos. Eu, co permiso de Sandra, eu formo parte, xunto co meu compañeiro Álvaro, do Grupo Ágora, que fomos os que fixemos a reforma do mercado de Tomiño. Desde a primeira parte do traballo se falou Sandra de como se desarrollaba ese traballo e quero falar en relación a estas dúas personas que acaban de falar. A primeira que falou, a señora que falou con respecto ás conservas e o produto de sostenibilidade e da terra, e de esta última persoa, para dicirlle que eu non sei como se fixeron as outras prazas de abastos ou mercados, pero os nosos traballos desde o primeiro momento se traballa co productor e ca cercanía. De feito, no mercado de Tomiño, a través dese estudio de mercado que se fixo eu ca miña compañeira, que hoxe non está aquí, eu son a interiorista e decoradora e a que realmente coloco eses mercados gracias ao traballo que fan os meus compañeiros arquitectos e a oportunidade que nos dá a xente que nos contrata, descubrimos que no mercado de Tomiño, donde teñamos ao lado a Horta de Galicia, non estaban vendéndose os produtos da Horta de Galicia. E gracias ao noso traballo e a este mercado, e que a xente entendera isto, ao día de hoxe o produto que se vende no mercado de Tomiño é da Horta de Galicia, porque ese produto se marchaba para Murcia, para outros, para Barna ou para Mercamadrid, e non se vendía alí ao lado e estaba a 5 quilómetros. Eu sí que penso que os mercados poden facer que o produto e o produtor e o labrego teña moi perto del o punto de venta. E neste país, que é Galicia, sí que existe unha lei na que se permite vender o excedente de produción. Está regulado, solo hai que darse de alta e non hai que pagar nada para vender o excedente do que se pode traballar na terra nos nosos mercados. Moitas gracias. Sí, de feito, se me permites, non sei nos outros mercados máis de cidade, pero dende logo Tomiño, que vivimos no rural, as dúas persoas que venden precisamente nos postos de verdura son productores. As das carnicerías tamén son produtores eles, home, os do peixe non. Temos un lugar donde se produce tamén, donde hai unha moza que montou un novo negocio pois de mermeladas, tamén de doces artesanais, etcétera. Loxicamente, estando no rural, era algo que non se podía facer antes de ter este mercado, que era comprar produto dalí. Ahora sí, se pode comprar dende kiwis de Tomiño, as verduras son, eu diríache que o 90% producidas alí, loxicamente moitas froitas non, tamén veñen de fora, pero a verdade é que priorizamos o mercado e os produtores locais. E logo os mércores, que é o día do noso mercado, tamén existe unha tradición de que os agricultores da zona van vender ao mercado e ao entorno do mercado. Eso, vamos, foi unha das nosas prioridades. O mellor non o dixen porque tampouco dixen moitas cousas das que aconteceron en todo este proceso, que non sempre foi fácil e non sempre foi, ahora parece o resultado aí moi ben ao final, pero comentaba antes cas miñas compañeiras, cando Anabel falaba do proceso difícil a veces de negociación cos praceiros, pois nós tamén tiñamos dificultades con algunhas praceiras que non entendían que tiñan que someterse a unhas novas normas, que había que traballar a calidade, que había que traballar tamén a aposta pola venta do produto, etcétera, e tuveron que irse, invitámolas evidentemente a marcharse porque non iban a cumprir as normas. Entón, quero dicir que, bueno, non expliquei todo o que pasou, pero vivindo no rural, como é obvio, o que se vende no mercado de Tomiño sempre que se pode vender produto local ten un oco no mercado. Claro. Recomendamos aos políticos que non sexamos moi voraces co tempo, xa que escasea. Entón, para que poidamos responder todos os que estamos aquí, Sergi, por, sí, por alusiones. Por alusións. No, yo creo que coincido con... Has visto que era autocrítico, ¿no?, cuando he mencionado las piñas de Costa Rica, ¿no? Yo creo que proximidad es un concepto vago, no hay proximidad sí, proximidad no. Es algo que tenemos que hacer evolucionar, ¿eh? Yo no digo que los mercados de Barcelona sean de kilómetro cero, pero digo que son de proximidad porque están cerca de los vecinos. Y esa proximidad es valiosa no solo en términos de movilidad y emisiones de CO2 para ir a comprar, sino también en términos de generación de vida comunitaria. Esa proximidad es buena, pero es verdad que la proximidad del producto producido hasta el mercado en Barcelona hay que ser un poco más flexible, aunque lo estamos trabajando a través del programa de mercados verdes. Hay que empujar, pero eso nadie lo ha solucionado del todo, tampoco nosotros. En este momento, de los 43 mercados, 8 han sido ya certificados como mercados verdes. Eso significa que todos los paradistas se han comprometido a aumentar la proporción de productos certificación ecológica o kilómetro cero y marcarlo, señalizarlo, informarlo en su parada. Es decir, que estamos avanzando en ello, comprendo tu preocupación, pero hay inercias tanto en los paradistas como en los consumidores y eso se tiene que ir ajustando, nosotros solo podemos empujar. Un. Un mercado non é máis que un establecemento que debe servir como distribuidor de produtos frescos. O millor na intervención eu centreime no reclamo para novos públicos que vexan no mercado. Pero sempre insistimos que o mercado non debe perder a súa esencia, e a súa esencia é un establecemento onde ti vas a consumir produto fresco, produto do día, e todo o demais debe ser acompañante. Polo tanto, no mercado de Pontevedra, quen vende alí son productores e productoras, non só locais de Pontevedra, sino tamén dos arredores, e nos seguiría gustando que eso fose así. En canto que comentaba o compañeiro de alí, eu creo que para iniciar este tipo de debates é necesario unha introducción dun problema, un plantexamento do problema real. E non podemos as administracións públicas facernos cargo dun problema de país, no que o sector primario é un sector estratéxico básico e non debe estar á marxe como se trate en Pontevedra, en Tomiño, en Lugo, en Compostela ou en Barcelona. É un problema de país. Polo tanto, as solucións deben ser estructurais. E o problema do rural galego é un problema político de primeira magnitude que debe estar na axenda política. Polo tanto, cando ti xeralizas sobre o tratamento que algunhas políticas ou que algunhas persoas que estamos en política demandamos ao rural, non se pode enfocar, dende o meu punto de vista, dende unha perspectiva local, sino nacional, non? Vale, nacional. Pero do que estamos falando aquí é do tratamento dos mercados e ver como dende os mercados se pode contribuir a que os productores e as productoras teñan plataformas dignas de distribución. E nós, aparte do que temos no mercado, temos dúas feiras, catro ponglas de consumo responsábel e ecolóxico, e aparte temos unha feira para productores e productoras galegas que se chama Etiqueta Negra, pero o que estamos falando aquí son de mercados. Se abrimos o debate, abrímolo con todas as consecuencias e o tratamos, e a mí un debate aparte que me interesa e tes toda a razón, pero tratalo dende unha perspectiva local, como eu entendo que ti fas na túa intervención, me parece unha perspectiva equivocada. Sí, eu moi brevemente participo tamén desa autocrítica, é dicir que a veces igual facemos un tanto abusivo a veces do produto de proximidade, o produto local especialmente, e non sabemos si temos avaliado de maneira completa o produto que ofrecemos nos mercados. No caso de Santiago de Compostela, podo acreditar que para o caso das carnes produce a meirande parte dos productores e dos praceiros e praceiras sí que teñen o seu produto in situ, local. Sabedes que Santiago de Compostela é eminentemente rural en canto a territorios, hai 220 quilómetros cuadrados e un número moi importante de parroquias e tamén se nutre. Pero eu sinalaría dous aspectos que me parecen interesantes e que tal vez aínda non están ben como diría, acoplados ou coordinados no mercado de abastos. Un, que se está perdendo, lamentablemente, e que creo que é estratéxico desa esencia, que é o que se chama tamén as mulleres de Rianxo, todas esas mulleres que cada día collen o autobús ou veñen nun vehículo comunitario coas súas cestas, cos seus produtos das hortas, das aldeas colindantes, e que dan esa riqueza e esa autenticidade a maiores á praza, porque se colocan cos produtos de temporada dese día, da súa horta, dos seus froitos, dos seus pementos ou dos seus tomates, non? E non hai relevo xeneracional aí, alo menos no que é o conxunto das mulleres que en Compostela levaban anos facendo isto, hoxe están moitísimas menos. Están en un proceso, digamos, de non excesiva regulación, e a mí me gusta que non teña, porque como metamos a regulación tamén no proceso de Rianxo, mañá non hai unha muller aí. E dito isto, como complementamos en Compostela a necesidade de incorporar esta idea dos mercados verdes e ecolóxicos? Hai un mercado que se chama o mercado de Lusco e Fusco, que leva funcionando, que é unha maravilla, todos os martes no Parque de Belvís, co que temos reunións regulares con eles, cos que o seu interés non é estar no mercado de abastos. Tamén se lle ofreceu se querían, porque era de interés para o concello que estiver. E lles ofrecimos tamén que si querían ter máis días e en sitios máis estratéxicos. En principio, O seu obxectivo fundamental non é ter máis xente, nin vender máis. Queren estar aí, simplemente ter unhas infraestructuras e unhas condicións axeitadas, especialmente a climatoloxía. Non o podemos convertir en mercado, porque se é mercado hai que sacalo a concurso e entra dentro de todo un procedimento administrativo que impide que esas persoas que son as mellores para estar ofrecendo ese producto podan concursar en igualdade de condicións frente a outros colectivos. E, polo tanto, ás veces, e non o debería decir, pero hai determinados limbos na política local que son necesarios mentras atopamos na gobernanza un espacio para acomodar eses proxectos de interés para a cidade. Eu prefiro un Lusco e Fusco funcionando, que estén contentos donde eles escolleron estar co seu público, que obligalos a salir de aí, obligalos a concursar hacia fórmulas de mercado estandarizadas donde moitos deles non poderían estar. Entón, decía eso, mulleres de Rianxo maiormente, mercados ecolóxicos alternativos que enriquezcan e complementan un mercado de abastos en Santiago digno, pero coa salvedade e autocrítica de que hai moito por facer, por suposto, moito por facer en canto á calidade do produto de proximidade. Bueno, por responder pola parte que me toca aquí na Coruña, temos o mercado dos martes, do que falabas ti, Pello, que non existía evidentemente antes, donde efectivamente hai produtores que vendedes. O concepto proximidade ecolóxico ás veces non se tocan, ás veces son diversos. Eu parece digamos, un debate moi de fondo que non imos resolver aquí. En todo caso, temos un mercado cada 15 días nunha praza aquí ao lado para atender a esas dúas posibilidades que realmente son diversas e son complexas de combinar, non? E por último, nos introducimos no concurso de mercados que fixemos e no que imos facer tamén unha diferencial, digamos, competitivo a favor daqueles que son produtores, vendedores ou que son cooperativas agrarias. Outra cosa que despois tamén iso chega a quen ten que chegar ou que, como ben expuña Marta, ás veces non hai realmente do outro lado unha capacidade, polos motivos que sexa, para competir nese tipo de mercados. Co cal, efectivamente, habría que buscar situacións de alegalidade ou que sexa. En todo caso, tamén creo que como administración cómpre darlle seguridade xurídica a todo o mundo, non? Tanto os que están alí vendendo como os posibles consumidores, como a propia administración. Outra cosa é que se chegue ou non se chegue á solución que máis se busca. Bueno, con isto, se vos parece, damos peche á mesa política, administrativa, <laughs> tomamos ahora aí uns cafés e volvemos dentro de 10 minutos ou así, porque senón non saímos de aquí hoxe, vale? Graciñas. personas asistentes a este primer congreso e sobre todo a estes sobrevivintes despois de todas estas horas que levamos, que sabes o que quedamos cada vez menos. É un pouco tarde, polo tanto vou a ser moi breve nas presentacións. Son Sagrario Ron, moderadora desta mesa, son a xefa de Servicio de Emprego e Empresa do Concello da Coruña, que xestiona tamén o servicio, ten encomendada a xestión dos 9 mercados municipais que hai neste momento neste concello. A mesa que hoxe me toca o honor de presidir é sobre a xestión, vai tratar o tema sobre a xestión dos mercados de abastos. Simplemente quería facer unha introducción do que se considera que é un mercado intelixente como aquel lugar donde innovación e a tradición van collidos da man e que transformaron nos últimos tempos os mercados de abastos en completos centros de servicios sostibles e accesibles. Para falar desta xestión destos mercados, da sostibilidade dos mercados urbáns, temos hoxe, contamos ca presencia dos xerentes de mercados de abastos pioneiros neste momento no mercado nacional, no panorama nacional, e nos acompaña Cristina Oliete, xerente do Mercado Central de Valencia, Marta González, xerente do Mercado da Cebada de Madrid, e Alberto González, xerente do Mercado de Abastos de Ourense. Sin máis dilación, tendo en conta a hora que é, lle cedo a palabra a Cristina Oliete, xerente do Mercado Central de Valencia. ¿Puedes poner la anterior? ¿Se me oye? ¿Se podía? ¿Se me oye ya? Si podías poner la anterior, la que estábamos los tres. No se me oye, no se me oye. Si no, cuando quieres, si quieres. No, te decía si podías poner la anterior, la que estábamos los tres. No, si es muy complicado, nada, pon en la presentación de PowerPoint y ya está, no te preocupes. No, ponme el PowerPoint, no te preocupes. Vale. Bueno, pues primero que nada, muchísimas gracias por contar con el Mercado Central de Valencia. Como decía, ahí está, mira. No se me oye. Aquí no. No me puedo creer. ¿Ahora? Ahora sí. Solamente quería ver, pues que esta soy yo y esto es la fachada del Mercado Central de Valencia. Simplemente lo quería enseñar porque es ladrillo, es cerámica modernista, son 8.500 metros cuadrados en dos plantas, o sea, 15.000 metros cuadrados en dos plantas, y todo el mercado central está rodeado así. Es una joya, es un edificio modernista que cuesta mucho dinero de mantener, mucho. Estamos hablando de mercados sostenibles, pero yo hablaría también de la sostenibilidad financiera, es decir, podemos hablar de mercados sostenibles, pero si luego financieramente no es sostenible, en los mercados se van a morir, evidentemente. Yo os voy a contar un poquito de lo que es el mercado central, pero me gustaría que de ahí extrapolarais para vuestros mercados. Yo soy técnico de comercio desde hace casi 25 años. En el mercado central solamente llevo 2, pero he trabajado en 2 municipios pequeños. Gracias a lo que he aprendido en esos municipios pequeños, con cuatro mercados cada uno de ellos, ahora puedo ser gerente del mercado central de Valencia. Vosotros tenéis mucho que dar, pero yo lo que sí quería decir es que extrapoléis lo que cuente en vuestros mercados pequeños, porque las cifras son impresionantes. ¿Me pones el PowerPoint, por favor? Este es un edificio modernista, no sé si lo conocéis, principalmente con hierro, cristal y cerámica. Esta es la fachada principal, la de la Puerta de la Lonja. El mercado central nació, hace ya 800 años, era un mercado como actualmente son los mercadillos que hay en las calles, no sé cómo les llamáis aquí. Los vendedores salían a comprar. Cuentan una anécdota, no sé si habéis leído el libro de Arroz y Tartana de Blasco Ibáñez, que antiguamente la gente de Aragón más humilde, si no tenía recursos, iban a Valencia y dejaban a sus hijos al cuidado de los vendedores del mercado central. ¿Y cómo los dejaban? Al lado del mercado central, no sé si conocéis, está la iglesia de San Joan. Y le decían al niño, mira, mira el pardalet, el pajarito. El pardalet de San John. Cuando el niño tiene un huevo colgando, cuando se caiga ese huevo es de oro, lo coges y nos haremos ricos. Pero no pares de mirarlo, porque el primero que lo coja se quedará con el huevo. El niño se quedaba mirando embobado el pardalet y los padres desaparecían. Es una historia muy triste, pero muy bonita, que simboliza un poco también la acogida de los vendedores de los mercados. En el rey, ya cuentan que cuando entró el rey Jaime I en Valencia, existía ya el mercado y hace unos 100 años el entorno del centro histórico de Valencia tenía la clase burguesa y yo no sé si es que les molestaban en las calles o querían mucho a los vendedores, que dijeron no, los vendedores no pueden estar en la calle, vamos a construir un edificio. Tardaron 18 años en construirlo. Hace un año, en el año pasado, en el 2016, celebramos el centenario de la primera piedra y ahora celebramos los 90 años de la inauguración del mercado. Eso es un poco... Yo vengo a hablaros, el Congreso me ha llamado para que os hable de gestión, ¿vale? De lo que es la gestión del mercado municipal. Ahí es un poco la historia del mercado, pero que sepáis que en el año 86, antiguamente era una cooperativa de vendedores, los vendedores le dijeron al ayuntamiento, queremos nosotros ser los gestores del mercado, aunque el edificio sea municipal, nosotros queremos gestionarlo. Desde el año 86, la gestión la lleva la Asociación de Vendedores del Mercado Central de Valencia. Tenemos un convenio de autogestión de 50 años, o sea, de 10 años prorrogables hasta 50 años. El 1 de enero del 87, que te, del noventa, del 2017, sería la tercera prórroga. La actual corporación nos dijo que con la nueva ley de contratos no se nos podía prorrogar lo que firmamos en el año 86. Ahí tuvimos bastantes broncas con nuestros abogados. Los abogados decían que sí, el ayuntamiento decía que no. La cuestión es que no nos lo han renovado. Ahí estamos trabajando porque tenemos 3 años para buscar una nueva fórmula de gestión. Bueno, sí que lo han renovado, prorrogable hasta 3 y dentro de 3 años tenemos que llegar a una solución. Pero no nos han renovado los de los 10 años. Aquí tenéis un poco el edificio del Mercado Central, es emblemático, es la joya de la corona de la ciudad de Valencia, es el edificio más visitado, nos pasa un poco como la Boquería, tenemos que ver cómo podemos compatibilizar el tema de turismo. Veis que aquí está rematado por 2 cúpulas, la cúpula principal, que es esta de aquí, está rematada por una cotorra, que es el chismorreo, la cotorra del mercado. Entonces, todo nuestro símbolo es en base a la cotorra del mercado. Esta es una infografía que salió hace poco con motivo del, bueno, el año pasado, con motivo del centenario, que se fue un especial en El Mundo. Este también es un especial, no sé si lo visteis, la semana pasada, en el especial del Mundo y de la expansión, hubo un especial del mercado central a nivel nacional. La verdad es que para mí ese tipo de noticias son noticias que para mí prácticamente no me cuesta ni un duro como gerente, y para mí esto se cuida mucho lo que es el marketing interno de los vendedores, porque los vendedores se sienten contentos de ser protagonistas y, por otra parte, hace que toda España nos conozca, porque nosotros en este momento estamos sirviendo en toda España, bueno, Valencia provincia, Valencia en toda España e incluso en toda Europa, a través de nuestro servicio a domicilio. El templo del producto fresco. ¿Por qué le llamamos el templo del producto fresco? Porque el 70% del producto que tenemos en el mercado central es fresco, es decir, charcutería, carnicería, aves y fruta y verdura. Ah, que me dice Dios que os cuente. El tema de los carros. El tema de los carros, para que veáis, nuestros vendedores viven, y lo decía yo antes, de maleteros llenos. Yo discrepo totalmente con el tema de que no se, del tema de la, del, de la utilización del coche. Cuanto más posibilidad tenga el cliente de llevarse más género a casa, más financieramente sostenible será el mercado. Nosotros en este momento tenemos 300 puntos de venta, 280 y algo, alrededor de 300, y 1.500 trabajadores. Eso significa que 1.500 trabajadores, bueno, con los autónomos, cerca de 2.000. Una nómina de unos 1.000 euros por redondear, estos vendedores tienen que vender 2 millones de euros al mes para que esto sea financieramente sostenible. Eso solamente se puede conseguir con esto. Con carros. Con bolsas y con carritos de compra, al final vamos a matar los mercados porque tú vas en bicicleta o andando y te vas con dos bolsitas. Yo creo que eso estaba en contra de todo lo que pensáis vosotros de lo que es sostenible, pero también hay que hablar de financieramente sostenible. ¿Vale? ¿Cómo funcionamos nosotros? Nuestro presupuesto, y esto es algo que la gente normalmente no habla. Yo pedí permiso a Junta y no hay ningún problema, pero sobre todo porque la ley de transparencia de las administraciones públicas dice que si una asociación recibe subvenciones está obligado a dar este tipo de información. Y como yo lo tengo en la web, no me importa decirlo. Nuestro presupuesto es cerca de 1.400.000 euros, de los cuales el 60% son las tasas de los vendedores. Es decir, hace 30 años, cuando el ayuntamiento negoció con los vendedores, las tasas se convirtieron en tarifas, es decir, y sería lo que verdaderamente pagaba la tasa más el IVA, porque nosotros, al final, como somos como una especie de empresa, tenemos que hacer nuestro coste, nuestra actividad diaria conlleva IVA. Eso significa que el 40%, bueno, y luego está el 5% de subvención municipal, son 75.000 euros, más 15.000 euros que nos da Consellería, son el 6%, o sea que, para que veáis, de 1.420.000, 75 más 15 son 90.000 euros lo que aporta la Administración. El resto, el 60% son de tasas. Eso significa que el 30% me tengo que romper la cabeza para conseguir ingresos. ¿Cómo consigo ingresos? Pues vendiendo servicios propios. Tenemos máquina de hielo para los vendedores de pescado. Entonces, al tener la máquina de hielo bajo, a los propios vendedores les es mucho más cómodo que nosotros como asociación le vendamos el hielo que ir a Mercavalencia a comprar. Eso me supone ya unos ingresos, el 7%. La venta de merchandising. El tema de servicio a domicilio también, los vendedores y los mismos clientes pagan por utilizar el servicio a domicilio. El tema de aparcamiento, vendedores, nosotros tenemos dos solares donde lo que tenemos claro es que el sótano es para nuestros clientes. Los vendedores, cuanto más lejos aparquen del mercado, mejor, pero tenemos que dar un servicio. Entonces hemos alquilado solares y ahí es donde aparcan los coches, que significa los vehículos, que significa un ingreso para la asociación. La venta de lotería. Y luego, para finalizar, sí que os quería decir que los asociados de la Asociación de Comerciantes del Mercado Central están exentos del pago de cuotas. Por estar asociado, no pagan más, solamente pagan lo que es la tasa y la tarifa, lo cual quiere decir que tenemos un alto grado de asociacionismo, porque de 280 creo que 10 no están asociados, pero es más un tema político, de que su abuela no le gustaba la primera presidenta del mercado y nunca en la vida ha estado en el asociado. Son temas más, pero como están obligados por el convenio a pagar la tasa a la asociación, a mí me da igual que estén asociados que no. Lo único que le diferencia es que cuando hay reuniones de la asamblea de los vendedores, nosotros les permitimos el acceso a todos los vendedores, pero no tienen derecho a voto ni a participar en las decisiones a través de la junta directiva. A ver. Ahí. Este es el plano del mercado central. La parte azul es lo que es pescadería y todo lo que es amarillo serían las carnicerías que están bordeando el mercado y lo que está en el medio son, el resto de actividades. De todas formas, esto lo tenéis... Es que no sé dónde darle. ¿Hacia allá? No se ve casi, pero aquí tenéis carnicería, que es lo amarillo, charcutería y queso, salazones y encurtidos, aves, comida para llevar, varios no alimentación, frutos secos, frutas y verduras... Frutas y verduras, lo que diferencia muchas veces los mercados en el Mediterráneo, no sé si supongo que también pasará en Barcelona, es que tenemos mucha tradición de la fruta y la verdura. Aquí hay muchísimo pescado. Frutas y verduras es esto, pero es que estos son verduras solos y estos son frutas solos, lo cual quiere decir que esto y hasta mitad son frutas y verduras. Y es lo que diferencia el mercado y es lo que estamos vendiendo más al resto de España a través del servicio a domicilio. Las tiendas gourmet, panadería y pastelería, especias y herboristería, droguería y perfumería, productos internacionales que cada vez tenemos más, ¿Por qué? No solamente porque ahora tenemos un consumidor de diferentes orígenes, que en nuestros países han venido, hay un intercambio cultural muy grande con la gente que ha venido a vivir a España, sino porque cada vez hay más cocina internacional. Es decir, hoy en vuestras casas se cocina seguro un día vamos a hacer sushi o vamos a hacer comida india, que hace años era la comida de la abuela y no hacías. Por eso cada vez tenemos más productos internacionales y pescados y mariscos. De todas formas, esto lo tenéis en la web y si queréis, a través del correo yo os hago llegar los planos. Vale, en esa gestión de 1,5 millones de euros, principalmente nos gastamos el 27% en personal. ¿Por qué? No nos olvidemos que somos una empresa de servicios. La asociación lo que hace es prestar servicios a sus asociados. Y el resto, pues limpieza, suministros, reparación, vigilancia, lo tenéis aquí todo. No me importa que lo fotografiéis, pero así no lo... Si tenéis alguna duda sobre esto, es que si no, así no leo. Lo tenéis claro, ¿no? Este personal, ¿cómo se diferencia? ¿Cómo se distribuye? Pues por una parte personal propio, personal externo y personal municipal. Personal propio, en lo que es el personal contratado por la asociación. En este momento somos 14 personas, yo soy la gerente, luego está el departamento administrativo, que hay una persona que lleva todo lo que es contabilidad y una persona que lleva todo lo que es relaciones públicas. Informática, mantenimiento, una persona que se responde, luego información al cliente, tenemos 2 personas en información al cliente, aunque ahora para Navidades tenemos 4. En baños y otros servicios tenemos, nosotros lo que sí que hemos hecho es poner una persona siempre en los baños y hemos puesto torno. Si tú eres cliente, que como igual que muchos mercados que son turísticos, simplemente con el ticket de compra te dan la ficha, y si no eres cliente, pero vamos, aunque haya comprado 50 céntimos, me da igual, la gente paga 50 céntimos para ir al baño, pero me da igual la cantidad que haya comprado. El servicio a domicilio tenemos 4 personas y vigilancia tenemos 4 vigilantes que están durante el horario comercial, ¿vale? Pero como van rotando, pero aparte nosotros tenemos el personal externo, al estar autogestionados, podemos tener la suerte de que yo decido cuándo el mercado se abre y cuándo no. El ayuntamiento no me dice nada mientras yo cumpla con la ordenanza de tener al mínimo ese horario abierto. ¿Eso qué significa? Que los vendedores del mercado central pueden entrar al mercado durante 24 horas. Es decir, que, por ejemplo, el proveedor de pollos entra a la 1, deja los pollos a cada uno, pero es que y a las 11 se está marchando el último. Entonces, así, al estar autogestionado nos diferenciamos con los mercados municipales, que yo con la vigilancia, lo que es el externa, a través de los guardas de seguridad, puedo prestar el servicio. También tengo externalizado lo que es limpieza, el mantenimiento, la asesoría jurídica, el reparto a domicilio. Y luego el personal municipal es que el ayuntamiento, al ser un edificio, tenemos un inspector de mercados, que es el que un poco se encarga de hacer cumplir las ordenanzas. Entonces son todos los servicios que prestamos, desde el mantenimiento, el aparcamiento, los carros de compra, las taquillas, engancho de carros, el tema de asesoramiento de redes sociales, información al cliente, vendemos bonobuses, el merchandising, el mantenimiento informático, servicio a domicilio, cocina frigorífica, que es un servicio superinteresante y cada vez lo utiliza más gente. Nosotros tenemos un horario comercial como la inmensa mayoría de 8 a 3, pero cualquier persona que trabaje o vaya de compras al centro de Valencia, le guardamos la compra refrigerada hasta las 9 de la noche. Como yo tengo vigilante 24 horas, bajan directamente por la rampa del sótano, y le da el ticket de entrega y entonces muchas veces, pues, el otro día me lo contaba a mí una diputada. Estaba yo y la diputación está en lado. Dice, no, no, si yo compro a la hora del café me bajo, porque ella baja sin cartera, sin bolso y sin nada. Y va, entonces, soy el cliente 3538. Me pones tal, tal, tal. Se va a otro sitio. Soy el cliente 3538, tal, tal, tal. Al final del día, antes de las 9 de la noche, baja, paga con datáfono o con efectivo toda la compra a la vez. Nosotros, la gente de servicio a domicilio, al día siguiente reparte y le paga a cada uno lo que corresponde, pero le guarda, es, eso, la comodidad es que solamente realiza un cobro, o sea, un pago, perdón, y puede recoger la compra hasta las 9 de la noche. Vigilancia 24 horas, las limpiezas, también tramitamos el tema de traspasos, todas las circulares informativas. Nos hemos convertido también en un centro de eventos porque yo necesito ingresar dinero y lo alquilamos para los eventos. No me quiere, ¿eh? Pues todo lo que es comunicación con medios, la gestión de cobros, la venta de lotería, la contabilidad, todo, wifi, La megafonía, tenemos también los cuentapuertas, que yo sé cada día cuántas personas están entrando, el plan de emergencia que tenemos ahora con todo el tema este, lo que me acordé yo cuando pasó lo de las Ramblas y se metió corriendo en la Boquería, y digo, madre mía, cómo me toca en el mercado central. Hay que implantar un plan de evacuación y un plan de emergencia y todos los edificios públicos deberíamos tenerlo desde hace muchísimo tiempo, porque puede pasar algún día, nunca pasa nada hasta que pasa, y los primeros que no lo tienen son las corporaciones y las administraciones. Sala de lactancia, gestión de residuos y seguros. Esos son los servicios que prestamos. Ay, perdón. ¿Cómo estamos regulados? Pues por una parte está lo que son la Ordenanza Municipal de Mercados, que es lo que regula todos los mercados de la ciudad de Valencia y es los que dicen un poco las condiciones. En este momento en Valencia estamos en un momento histórico porque después de 4 años, empezaron con el Partido Popular y han seguido ahora con Compromís, 4 años de elaboración de las ordenanzas por fin han visto la luz y estamos ahora en un proceso de... Se publicaron el 4 de diciembre y hasta el 19 de enero estamos en fase de alegaciones. Ahí nos jugamos mucho y la verdad es que vamos a ver por dónde entramos porque no nos gustan mucho, nos parece que están un poco anticuadas. El convenio de autogestión es lo que regula la relación entre la asociación y el ayuntamiento. Los estatutos de la asociación es lo que regula entre la relación entre los asociados y la asociación, y el reglamento de funcionamiento interno, yo lo tengo pendiente de hacer, pero sería el reglamento de funcionamiento interno como tiene cualquier centro comercial. Otros aspectos a destacar que os quería decir. ¿Por qué estamos autogestionados? Primero, por el principio de caja única de los ayuntamientos. El resto de ayuntamientos de Valencia le pagan las tasas al ayuntamiento. El principio de caja única significa tú me das las tasas, pero si yo tengo una urgencia en una guardería, voy a arreglar la urgencia de la guardería. Si tengo dinero para la UTI, pues ya te lo utilizaré e invertiré. Entonces, lo bueno que tiene estar autogestionado es que las tasas directamente, lo que pagan los vendedores, están asegurados que se reinvierte en el mercado. Otro problema que tenemos es que el edificio actual que nos dieron en el 86, como se hizo una reforma muy grande, mantener ese edificio cuesta mucho más que en el año 86, porque cuando se hizo en el año 86, antes de la reforma, no habían 5 ascensores. Actualmente hay que mantener 5 ascensores. No había aire acondicionado. Actualmente hay que mantener aire acondicionado y muchas más cosas. Otro aspecto es, para mí como gerente, una de las cosas más complicadas son las relaciones personales. Lo llevo fatal, fatal. Las relaciones personales entre la gente. A mí me han amenazado de muerte. Yo por esto soy capaz de matar. Y yo, uy, madre mía, mañana no vengo a trabajar. Entre ellos son 1.500 personas llenas de historias, amores, desamores, están casados unos con otros, el abuelo y el tío de no sé quién está peleado con... Uy, esto se lo has dicho, este, uy, madre mía, si eso... Él se peleó con fulanito y yo digo, madre, yo lo llevo muy mal. He tenido una gran suerte, yo llevo 2 años solamente, pero me he encontrado un excelente trabajo hecho por los 4 presidentes y por los 4, yo sería la quinta, y los 4 gerentes que me han precedido. Yo me he encontrado un mercado como me he encontrado, ahora puede ser mérito mío lo que he hecho estos 2 años, pero no es mérito mío, es mérito de los anteriores gerentes. Y otro a destacar es que somos el pulmón comercial en el centro de la ciudad. Como os decía, es un poquito, ahora lo voy a pasar rápido, es un poco la imagen corporativa que tenemos, como os he dicho antes, es el logo, la famosa cotorra, este año es este es el logo más actualizado, este logo viene después de varios... ¿Ves cómo ha evolucionado el logo? Este es el anterior y este es el anterior. Este es el logo más actualizado, como veis es una imagen mucho más moderna, este es anterior al que entré yo, este es del anterior gerente, la verdad es que es una imagen muy moderna. Lo hemos intentado publicar los servicios, la compra con los 5 sentidos, el servicio a domicilio de toda Europa, servicio a domicilio ecológico, compra online, la cocina frigorífica hasta las 21 horas, los carros, el aparcamiento. Entonces esto lo intentamos vender. Utilizamos el logo de la cotorra para publicitar cualquier servicio. El tema de la wifi. De hecho, la wifi, nosotros estamos trabajando con Show Wifi, de forma que nos lo ha puesto de forma gratuita y yo sé solamente al un cliente al entrar en el mercado a través del móvil, tú si tienes la wifi conectada, mi wifi detecta solamente por... casi todo el mundo tenemos Facebook. Y en el Facebook a que ponéis el origen de la ciudad, de dónde eres. Pues a través del Facebook yo sé toda la gente que entra en el mercado cada día de dónde es. ¿Vale? Porque esos datos me los da su wifi. Y sobre todo los idiomas. Que más gente me está entrando de idioma extranjero son los holandeses, pero esos datos me lo da Facebook. Porque la gente que tiene conectado al wifi entra directamente y estamos dando una información bestial a través de nuestros teléfonos, más de lo que os podéis imaginar. A ver, yo no tengo datos de los nombres, de los datos personales no lo sé, pero los datos que puedes facilitar a través de redes sí, porque Twitter y Facebook se sabe perfectamente el idioma y el origen de la ciudad. El tema de los parkings alternativos, en este momento tenemos un problema con el famoso parking de Brujas, no sé si lo habéis oído, que lleva como 10 años paralizado, que es el que está pegado al mercado, pero entonces he tenido que contratar parkings alternativos para llegar, que evidentemente están a 100 metros del mercado y lo del carro lo llevan mal. Ojalá algún día se haga el parking de Brujas, que lo tenemos abajo. La cocina frigorífica que os he dicho. Este es el logo de servicio a domicilio. Es que no me quiere nada esto. Ahora, ese es el reparto que tenemos de furgoneta de servicio a domicilio en... Ese es el reparto para Valencia ciudad y área metropolitana. Está subcontratado ese de logística, pero nosotros hemos rotulado la furgoneta porque solamente la utilizamos nosotros. Esto empezamos con el reparto a domicilio a través de bicicleta, pero al no ser isoterma y tardar más, al final los clientes preferían mil veces que los llevaran. Al final hemos desistido porque aparte de eso poner un coste, la mayoría de gente dice, pero no me lo traigas en bici que tarda más. Entonces al final lo hemos dejado. Ahí. Igual no tiene pilas. Ah, ya, perdón. Este es el centro del mercado. Esta es la concejala de turismo, Sandra Gómez, que es un encanto. Estamos trabajando ahora con el tema de turismo, ahora, para ver cómo hacemos un manual de buenas prácticas de acceso al mercado. Y es este. En este momento ponemos un stand en medio del mercado para hacer tarjetas de cliente. Yo, cuando estaba en quinto de carrera, yo me acuerdo que vino a dar una clase un tal Juan Roig. ¿Conocéis a Juan Roig? Es el presidente de Mercadona. Te estoy hablando de hace 25 o 30 años. Claro, yo Juan Roig, vino uno que se llamaba Juan Roig, pero tampoco Mercadona era nada entonces. Y le pregunta, empezaba a subir, empezaba a ver el SPV, y le pregunta a uno de mis compañeros, ¿y dónde está el éxito de Mercadona? Y dice, el éxito de Mercadona está en que yo no lo sé todo y me copio de los mejores. Y yo me quedé muerta y digo, ostras, una persona que te diga la humildad que era la que decía. Y eso a mí me ha marcado mucho profesionalmente. Y yo cada vez que voy al Corte Inglés y me dicen, ¿tiene la tarjeta? ¿Tiene la tarjeta? ¿Tiene la tarjeta? Y digo, qué pesado, si la tengo desde hace 20 años, pero te lo siguen preguntando. Y yo dije, si eso lo hace el Corte Inglés, lo tengo que hacer yo. Puse una persona a mitad del mercado y a todo el mundo que le preguntaba, ¿tiene la tarjeta de cliente? ¿Tiene la tarjeta de cliente? ¿Tiene la tarjeta de cliente? Como el Corte Inglés. Pues eso, oye, aquí pillamos a Sandra Gómez por banda y se la hicimos. Campañas que hacemos, teníamos que hablar un poco de las campañas que hacemos, pues una de las momentos donde hay más evasión de gasto, donde perdemos más ventas, es en la época de verano. Supongo que como en todas las grandes ciudades, Valencia se desertiza en verano. Entonces, esta es la campaña que hicimos, que vayas donde vayas, te llevamos a donde quieras. Si te vas a la montaña, en Valencia, por ejemplo, hay muchísima gente que se va a la montaña, la zona de Aragón, pues a Bronchales, toda esa la gente, pues te la llevamos a Bronchales, no te preocupes. ¿Dónde te vas? A la ciudad, te la llevamos a la ciudad que sea, de toda España. Y si te vas a la playa, pues te lo llevamos también a la playa. Todo esto, pusimos autobuses por toda Valencia. Es el mejor, para mí es el mejor elemento publicitario que hay, porque todo el mundo se pone ahí detrás de los autobuses, llenamos todos los autobuses y lo dimos a conocer. Pero ¿qué pasa? Que también había gente que se quedaba en la ciudad y mis vendedores me decían, oye, no, lo que tenemos que hacer no es llevarle la compra, es que la gente siga viniendo. Entonces, pues hicimos pues eso. Si te has quedado en Valencia, ven al mercado central, entonces un poco incentivar la compra. De todas formas, toda esta campaña con muchos dibujos, yo me la quise cargar porque no me gustaba. Entonces, bueno, esto es todo lo que es la parte de merchant, que nosotros ingresamos mucho dinero con la parte de merchandising. La utilizamos para globos, por ejemplo, lo que es la bolsa reutilizable, otra cosa que me daba muchísima rabia cuando llegaba al mercado central, es ver a la gente con las bolsas de Mercadona, de Consum, de Carrefour y de Corte Inglés, y digo, ¿pero por qué están? Digo, pues vamos a hacer nuestra bolsa. Bueno, no sabéis cómo se vende para los turistas. Pero es que esto, por un coste de 60 céntimos, a los turistas lo estamos vendiendo por 2 euros. Y se las llevan. Yo tengo que pagar 1,5 millones de euros, tengo que sacarlo de algún sitio. Estas bolsas, o sea, os lo recomiendo a todos, que lo tengáis en vuestros mercados, porque aparte luego es una publicidad bestial. Vas por la calle y la gente lo ve y dice, mira, el mercado no sé qué. Las bolsas reutilizables, de verdad, si las están haciendo lo mismo, vamos a acordarnos de lo que decía Juan Roig, vamos a aprender de todo el mundo porque nosotros no lo sabemos todo. Tenemos a la de lactancia, que la hicimos junto con IKEA, con todo el morro del mundo, llamamos a IKEA y le dijimos, tenemos un espacio, ¿nos lo decoras? Ay, que mira, me apetece mucho la idea. Muebles puestos por IKEA, la utiliza cada vez más gente. Eso lo he puesto porque también hay que cuidar el marketing interno. Esto es la cena de los vendedores. Una vez al año hay que... Esa relación que tan complicada que hay entre los vendedores, hay que intentar que se sociabilicen. Esta es la cena que... Esto, bueno, esto es la copa que pusimos. Y estos son los vendedores cenando dentro del mercado. Es su lugar de trabajo, que es tan espectacular, se lo vendimos. No sabe lo felices que son los vendedores ese día. Yo creo que hay que cuidar muchísimo al vendedor. Esas relaciones externas tan complicadas, en un día así, es que es diferente. Beben, bailan, hablan, se ríen. Entregamos los premios Cotorra, que es la famosa cúpula con la cotorra encima. Este año se lo dimos al concejal de policía porque con todo el tema de movilidad que nos están asfixiando, la policía se ha portado con ellos, con nosotros de forma bestial. Y Sandra Gómez, que es la antigua concejala de policía, que era la concejala de turismo y la primera teniente de alcalde. Esto también mucho marketing interno y tenemos que cuidar mucho a los vendedores. Ellos son los principales protagonistas de nuestros mercados. Muchas veces yo se lo digo a los políticos, los mercados no serían posibles si ellos no se levantaran todos los días a las 4 de la mañana y estuvieran trabajando. Y aquí no se podrían lucir los concejales ni nada por el, si no fuera por ellos. Ellos son los protagonistas. Ni yo como gerente, ni los políticos. Ellos son los protagonistas. También quise hacer por los 100 años una campaña en Valencia donde ellos se sintieran protagonistas. Aquí están todos los que quisieron hacerse la foto. Por los 100 años también tuvimos el año pasado la suerte de que vinieran los Reyes de España. Bueno, tú no sabes cómo se pusieron los vendedores. Aquí da igual que fuera republicano o monárquico. Estaban todos, pero más felices que felices. ¿Por qué? Porque era una autoridad y salimos en todos los medios de comunicación. Pero eso fue en noviembre del año pasado. Con los 100 años, ¿cómo celebramos los valencianos todo? Pero todo. Con mascletá y con paella. No, paella y mascletá. No tenemos otra forma de celebrarlo. Pues entonces nosotros lo que hicimos es regalarle a nuestros clientes, a la ciudad de Valencia, una mascletá y una paella. 100 años en mercado, hicimos 2 paellas de 2.000 personas. Espera. Estas son las paellas que cortamos el centro, se las regalamos a la ciudad de Valencia. Pensamos que tampoco el mercado central sería mercado si no fueran por sus clientes. Si no tuviéramos clientes, los vendedores no existirían. Pues aquí no sabes, bueno, y tenían que, bueno, aquí por un... Aquí sí que se puso un pequeño ticket, porque si no, un ticket de 5 euros, pero mirad cómo se nos puso todo el centro, Cristina, y había cola. Cristina, por favor, ya, si puedes corto. ir acabando. Me decía que le daba mucha vergüenza hablar en público. Ya veis ¿Eh? el resultado. Bueno, la mascletá, esto es... Ya, simplemente el pack regalo que tenemos con el tema de cómo hace lo mismo que el Corte Inglés que tiene la tarjeta regalo, pues lo hemos sacado este año con el tema de los regalos de Navidad. Sí, pues a todo el mundo le gusta ir a comprar al mercado, pues vamos a regalarle lo que eran los mercaeuros. Tú vas, lo puedes canjear en cualquier tienda y no sabes la gente, regalos de empresas, estamos teniendo un montón de empresas que están viniendo a comprar. Y luego diferentes campañas de promoción. Regalamos una cena en el ático del mercado, que es un sitio donde se puede entrar a acceder por esa puertecita pequeña y la gente mata por esta cena. Esta es la familia que le tocó el año pasado. Luego, diferentes esto, y de todas formas quiero terminar con el vídeo que hicimos con el centenario. Si me da permiso, son 2 minutos. Disculpa. Muchas gracias, Cristina. Gracias sobre todo por el entusiasmo que has demostrado, que se ve que crees y, bueno, firmemente en tu trabajo. A continuación, cedo la palabra a Marta González, gerente del Mercado de la Cebada de Madrid. Gracias. Perdón. Buenas tardes. No tengo una presentación tan elaborada como mi compañera y además tampoco quiero hablaros mucho de la gestión, aunque me habéis invitado para esto, porque realmente un mercado es un mercado en Madrid, en Valencia y en Orense. Quiero decir, la gestión sea, en mi caso solamente es la diferencia más grande, es que es una cooperativa, pero realmente la gestión es la misma, entiendo que será la misma en todas partes de España. Realmente yo sí que quiero hablaros relacionado con la gestión, pero de cómo funciona ahora mismo, cómo ha funcionado, cómo funciona y cómo esperamos que funcione el mercado de la cebada en concreto. Pasa lo mismo, el mercado de la cebada es un mercado muy antiguo, data del siglo XV, siempre ha estado en el mismo sitio, pero bueno, vamos a ver, hablando, concretando sobre el pasado, realmente a día de hoy contamos con dos plantas comerciales de alrededor de unos 3.000 metros cuadrados, a los que tenemos que añadir otros 3.000 de parking, con más de 500 locales comerciales y con unos, en la actualidad, 90, alrededor de 90, 95 negocios abiertos en la actualidad, ¿vale? El 90% es mercado de abastos y así se mantiene, y nuestra idea es mantenerlo así. En nuestro barrio hasta hace bien poco, la media de edad era de 60 años en todo el barrio, clientes de toda la vida de mercado. La demografía comienza a cambiar y de 10 años a esta parte y nos encontramos con todo lo contrario. Un barrio en el que el 90% es gente joven, familias jóvenes, con niños, y de hecho nos convertimos en el distrito de Madrid con más colegios de todo Madrid. A todo esto, a todo este cambio, se une que el mercado de la cebada hasta hace bien poco, bueno, a día de hoy todavía está ahí, aun con promesas del ayuntamiento de cambiarlo en breve, tiene un pendiente una orden de derribo desde hace más de 25 años. Esto nos supone muchos problemas administrativos, sobre todo a la hora de conceder licencias y de gestionar muchas veces, ¿vale? El mercado se iba a tirar, el polideportivo aledaño se tiró, de hecho se derribó, y el mercado se iba a trasladar a un gran centro comercial que bueno, realmente era una idea que no nos gustaba y que parece ser que se ha echado para atrás. En cualquier caso, la cooperativa sigue gestionando desde hace más de 60, bueno, desde los años 60, sigue gestionando el actual mercado y su parking. Decidimos seguir adelante aun con la orden de derribo y aun cuando hace cosa de 5 años nuestro nivel de ocupación no llegaba al 20%. O sea, el mercado era un verdadero desierto. Cambia el consejo rector, se contrata una nueva gerencia y de 2 años y medio a esta parte pues comenzamos con un plan de dinamización que entendemos que crea cierta, ¿cómo lo diría?, controversia con muchos comerciantes, pero que a la larga se está descubriendo que, aunque no ayuda de momento al 100% a levantar o a resurgir el tema comercial, sí que ayuda a que lo que yo siempre he dicho, que son dos generaciones que han perdido lo que es la educación de mercado. Yo tengo hijos y mis hijos no saben comprar en un mercado. Yo sé, porque yo me he criado allí, yo soy la cuarta generación en el mercado de la cebada, pero sé que el 80% de personas de mi edad no saben ir a un mercado y comprar. En cambio, saben perfectamente dónde está colocado todo en Mercadona, dónde está colocado todo en Carrefour y demás. Entonces, yo me decido ir a por ese target de público, que es la gente de 30 años en adelante. ¿Cómo hacemos eso? Pues sin poder hacer una gran transformación del mercado, porque evidentemente no lo podemos tirar y volver a levantar, además no queremos hacerlo, decidimos darle un lavado de cara bastante profundo, quiero decir, bueno, bastante superficial en principio, que luego se ha ido convirtiendo con el paso en profundo. Mucha limpieza, estamos hablando de un mercado que en 20 años ha perdido muchísimos comerciantes y que además no pueden entrar nuevos porque no pueden conseguir licencias para funcionar, con lo que hablamos con nuestra Dirección General de Comercio y con Concejalía y nos prometen que se va a tramitar un plan especial para el mercado de la cebada Para conseguir echar para atrás ese derribo y agilizar el tema de las licencias. Bueno, a día de hoy ese plan todavía no está aprobado, pero realmente estamos trabajando no con licencias, pero sí con declaraciones responsables, que nos ayudan a que comercios nuevos abran. A día de hoy no está ni mucho menos el 100%, pero puedo decir tranquilamente que el 70% está ocupado. Entonces llegamos a la conclusión de que tenemos que hacer un mercado, pues evidentemente más atractivo, que no dé esa sensación de abandono, de 25 años, pues prácticamente sin limpiarse, sin cambiarse una acometida eléctrica, sin hacer ningún tipo de inversión, ya no digo grandes, ninguna, porque era un mercado que se iba a tirar. Con lo que invertimos en estos dos últimos años cerca de 1,5 millones de euros en intentar arreglar el mercado. Evidentemente, también es verdad que contamos con una gran ventaja sobre el resto de mercados, o sobre la gran mayoría como mínimo, es que tenemos autofinanciación, ya que nuestro parking, construido por nosotros mismos, nos genera unos ingresos que nos permiten depender económicamente totalmente. Y digo totalmente, el mercado nunca ha tenido que pedir un crédito para nada. Entonces hemos climatizado el mercado, hemos puesto ascensores nuevos, se ha pintado, se ha hecho una limpieza lo más a fondo posible, se han cambiado todas las ventanas, que en nuestro caso hablamos de unas ventanas... Bueno, nosotros todo lo que hacemos es a lo bestia. Veo que este propio mercado tiene cúpulas, pues nosotros tenemos 6 cúpulas con 4 ventanas cada una. Estamos hablando de casi 200 ventanas. Las vidrieras correspondientes, ascensores, estamos hablando de 6, 7 entradas en todo el mercado, con lo que cada uno, son 5 ascensores, un buen panorámico que haga que el ascensor comunique parking y las 2 plantas. Intentamos mejorar la imagen del antiguo mercado, como os he comentado. Mejorar los accesos al público, no teníamos acceso a minusválidos, evidentemente. A partir de ahí empezamos a organizar distintos eventos para que la gente más joven, sea del barrio o de fuera, conozca el mercado, dado que a clientes del propio barrio ni siquiera han entrado nunca al mercado. Entonces entendemos que para llamar a esa gente lo mejor son eventos musicales, de diseño, artísticos, visitas de colegio, celebraciones de cumpleaños que hagan que la gente joven les llame y quieran venir a este mercado. Bueno, pues para que, llevamos dos años y medio organizando esos eventos que son muy puntuales en el tiempo, porque realmente hacemos a lo mejor como máximo 10 al año, ¿vale? Y hemos conseguido pues una afluencia de tráfico en el mercado con este último, que es verdad que ha durado 12 días, pero de cerca de 20.000 personas. Entonces estamos consiguiendo que el barrio y que la gente vuelva a entrar al mercado y que la gente de fuera también sepa que estemos. Muchos daban por hecho que no estábamos siquiera. Conseguimos esa afluencia de público y también comenzamos a hacer degustaciones. Nuestra ordenanza nos permite hacer degustaciones comerciales realmente todos los días del año, pero nosotros decidimos que las vamos a hacer solo 3 horas al día durante los sábados por la tarde, con lo que vamos a respetar el horario del mercado de abastos de lunes a sábado hasta las 3 y posteriormente de 3 a 6 los comerciantes, voluntariamente, evidentemente, deciden preparar los productos para que los propios clientes los coman en las instalaciones. Bueno, pues esta iniciativa, que al principio, evidentemente, y como todo es mejorable, está teniendo una gran aceptación, no solamente con gente del barrio que ya ha fidelizado y viene y demás, sino con gente que viene de fuera de España, y los propios guías turísticos ya nos traen a gente para que pues degusten nuestros productos, nuestros pulpos, los percebes y demás. Hemos regulado la venta de alcohol en las degustaciones, porque las degustaciones nos permitían vender alcohol, pero solo permitimos vender cerveza, vino y por supuesto, bebidas que no sean destiladas. La música dentro de los locales, evidentemente, cuando hay mucha gente, está comiendo, está bebiendo, pues la gente, había siempre alguien que se le iba la mano con la música, esto se ha regulado. Tenemos derecho de admisión, que aunque realmente es un sitio público y no se pueda permitir, no permitimos, por ejemplo, las famosas despedidas de solteros que se celebran en Madrid todos los fines de semana. Damos prioridad siempre al cliente que viene a comprar o a consumir, que para nosotros es un cliente igual. Hemos intentado no vender nada low cost, todo lo hacemos o lo intentamos hacer. Pues por ejemplo, nada de bocadillos. Hacemos o pedimos que las hamburguesas sean mínimamente elaboradas. No queremos vender la típica gamba a la plancha. Nuestros marisqueros o pescaderos, pues lo que hacen es pulpo, percebes, bogavantes, algo que llama, pero que a la vez tiene calidad y que además nos permite elegir al cliente que queremos tener, porque sabemos que es un cliente que va a poder permitirse el pagarlo, por muy barato que salga en el mercado. Los comercios que no pueden preparar estas degustaciones, pues se apoyan en los negocios de hostelería que tenemos dentro. Entonces ellos lo venden y los bares o los restaurantes, no, bueno, son cafeterías realmente, lo preparan. Hemos conseguido ampliar el horario comercial, algo que era totalmente inviable hace 2 años, donde antes se cerraba a las 2, ahora se cierra a las 6 de la tarde los sábados, y hemos comenzado a abrir de forma fija el primer domingo de cada mes, más los eventos que realizamos. Hemos conseguido la apertura de nuevos negocios sin necesidad de implantar más restauración ni hostelería, cosa que para nosotros es muy importante. No queremos basar el mercado de la cebada en la venta de alcohol ni en la degustación en la hostelería. Queremos seguir siendo un mercado de abastos y por eso damos prioridad a todo este tipo de licencias y se eliminan sin o sea, todo lo que tenga que ver con hostelería y restauración. No se concede ninguna licencia. No queremos solo una zona de ocio. Zonas comunes. Al estar tanto tiempo y durante tanto tiempo los locales cerrados, todos esos locales han sido derribados, con sus debidos permisos evidentemente, para ampliar las zonas comunes. Entonces, todo lo que antes eran puestos que llevaban cerrados a lo mejor 40 años, pues ahora mismo se van a convertir en aula de cocina, en zonas infantiles, en nuevos baños. Esperando que todas estas acciones pues ayuden a que el mercado de la cebada sea conocido como un nuevo mercado. Queremos ser un mercado de referencia, evidentemente, como todos, ¿vale? Pero, insisto, no queremos ser un mercado de San Miguel tan conocido por todo el mundo. Queremos ser un mercado donde la gente venga a comprar y a la vez pueda comer lo que compra. Los eventos en los que nos basamos siempre, yo hago mucho hincapié en esto, que no hagan competencia a nuestros comerciantes. Eventos de moda y diseño, como el que tenemos este fin de semana, que es del Nómada Market, son para regalos y demás. La semana pasada, que esto ya me lo habéis comentado varios, sé que habéis estado informados sobre el Beefeater London Town, que ha sido un evento destinado, bueno, han implantado en el mercado un mercado londinense, pues había tatuadores, había barberos, venta de libros de segunda mano, ropa de segunda mano, como un mercado de Camden, pero no lo han traído al mercado. Más conciertos al final no se han celebrado, pero sí que había alguna actuación musical. En definitiva, como os he comentado, pues la gestión no es muy distinta, salvo estas salvedades y las complicaciones por las que nos hemos tenido que pasar. Como os he comentado, nosotros tenemos un parking que nos permite gestionarnos tranquilamente y sin ninguna preocupación. Sí que los socios y comerciantes en general pagan la tasa obligatoriamente, aunque nuestras cuentas están saneadas, obligamos a que los socios paguen. Es verdad que se paga muy poco. La concesión administrativa tiene ya 50 años y le quedan otros 22. Para que os hagáis una idea, nosotros en nuestro contrato por una banca de 4 metros cuadrados pagamos 27 euros más IVA. Y por un puesto de 9 metros cuadrados son 86 más IVA. ¿Vale? Y realmente poco más tengo que hablaros del mercado de la cebada, solo que realmente nuestro mercado lleva así 60 años y que esperamos darle un nuevo aire y nada más, nada más. Muchísimas gracias. Es que si empiezo a hablar otra vez con todo lo que traje. Gracias, Marta, por compartir tus experiencias e buen hacer. E ahora xa alguén máis cercano a nós, por proximidade, que é Alberto González, xerente do Mercado de Abastos de Ourense. Gracias, Alberto. Bueno, moitas gracias por estar aquí, moitas gracias á organización por invitarnos. E a primeira reflexión, quédome un pouco chafado porque digo, hostia, están facendo negocio con noso Concello de Ourense. Resulta que a xente aquí quéixase de que lle veñen poucas inversións e nós, nos últimos 15 anos, levámoslle pagado ao Concello 450.000 euros facendo contas. Estaba botando ahora tamén as contas do que nos invertiron en nós, 49.000 euros, obligados por outra parte, porque a Xunta poñía outros 49.000 euros pa montar un ascensor. Ben, dito esto, o que sí é certo é que agora estamos nun proceso novo. Este proceso novo que vamos ter é a reforma do mercado. Estamos aproximadamente a un mes vista de que empece o traslado ao edificio provisional. E aí sí é certo que vamos intentar sangrar o máis posible o Concello, porque é certo que nesas obras suelen ser compartidas, pero neste caso nós conseguimos que a maior parte deste custo, que non todo, como se suele decir, sea por conta do Concello. No ano 2000, que cando se privatiza a xestión do servicio, que non do edificio, que é unha cousa que despois á larga acaba dando problemas, había unhas 17 personas asignadas á Plaza de Abastos. Neste momento tiñan aproximadamente unhas perdas de 17 millóns de pesetas, naquelas todavía eran pesetas, e pasamos no ano 2000 a pagarlle aproximadamente uns 35.000 euros ao ano e ter unhos 9 empleados. A día de hoxe xa só quedamos 6. Na asociación vamos un pouco por diante, neste caso dos placeiros, informatizamos pagos, informatizamos unha serie de servicios que nos permitiu ter menos personal, pero, de todos modos, xa digo que por ahora vamos perdendo, a ver se ahora no proceso de reforma conseguimos gañarlle o Concello. Bueno, isto é un pouco a idea do mercado, as grandes cambios que hubo no mercado. No ano 1887 empézase a falar da necesidade dun mercado, pero non é ata o ano 27 cando se aproba na Asamblea do Concello que se faga ese mercado. Do 27 ao 35, por distintos problemas como nos que estamos ahora, financiamento, que non estaban de acordo, expropiacións, eso dilátase. Ahora estamos outra vez no mismo. Este proceso de reforma empezou hai 15 anos. No ano 35 inaugúrase o edificio e no ano 59, xa me vou curando ahora por si acaso pas críticas, créase o Rianxo. O Rianxo é unha zona que se crea especificamente pos productores do entorno do concello que teñan un lugar donde poder vir vender, que a día de hoxe todavía se conserva, pero consérvase cunha peculiaridade, que se conserva igual que estaba no 59. Non hemos cambiado prácticamente nada. Eso quere decir que é un entorno que está moi deteriorado e dá unha imaxe da necesidade que podemos ter desa reforma. Ben, no ano 75 sí é certo que se fai unha reforma que foi bastante nefasta por outra parte. Suelen ser esas épocas dos anos 70 cando se crecía por crecer, e o que se fixo nesa época foi crear unha segunda planchada sobre a que existía para poder dar cabida a máis peso e máis postos, co cual cegáronse todas as ventanas do edificio, creáronse os postos centrales, prácticamente se perde a visión comercial de todo o edificio e pasamos a ter un edificio que nese momento sí daba servicio, pero a partir do ano 83, que é cando se instalan os supermercados en Orense, empezamos a perder competitividade, empezamos a ter un problema de que a conexión comercial non é toda o boa que podería ser, e empezamos a ter tamén postos vacíos, porque estaba sobredimensionado, que se sobredimensionou nos anos 70. E agora estamos no 2017, que é a un mes vista de que se empece o traslado e que fagamos a obra de remodelación. Vamos a darlle aquí. Bueno, como xa vos dixen antes, no ano 2000 é o momento no que os propios comerciantes collen a concesión do servicio. Son eles mismos, primeiro constituen unha asociación, e esa asociación posteriormente vaise facer co servicio de mercado. Son eles a día de hoxe os propios que, aínda estando privatizados, son os propios que xestionan o mercado. Eso ten as súas cousas boas e as súas cousas malas. Unha das cousas malas que, por exemplo, son os meus jefes. E cando hai que facer unha cousa problemática, é máis complicado do que parece, porque ao fin e ao cabo estás un pouco atado, e cando hai que tomar medidas complicadas, e si é certo que somos bastante presidencialistas, entonces neste caso tamén nos guiamos moito polo criterio do presidente dos propios placeiros. Bueno, esto era como estaba o edificio a pouco de rematarse a obra no 35. A ver si conseguimos que pase. Esto é como está a día de hoxe. Ben, como se pode ver, O principal cambio que hai foi que se crearon toda unha serie de edificio, de construccións adyacentes que a día de hoxe lle dan unha imaxe que é bastante mala. Temos tamén outro tipo de problemas que, por exemplo, os problemas do tráfico, que son unhos problemas que vamos ter que abordar agora nesta reforma, porque o proxecto, cando se concebiu, concebiuse hai 15 anos en tres partes. Desas tres partes, agora mesmo só vamos a realizar unha, que é correspondiente ao edificio principal, porque é a única parte que conseguiron financiación a cargo do 1,5% cultural. E o 1,5% cultural só che dá opción a meter o edificio, co cual, a parte do entorno, a parte do tráfico e a parte do parking non o vamos poder facer. E a día de hoxe todavía estamos discutindo como vamos solucionar eso. Intentouse solucionar antes por parte dos vendedores, porque hemos de decir que neste proxecto os que máis están tirando do carro a día de hoxe son os vendedores. Nos primeiros anos foron os que máis problemas puxeron, pero agora que lle empeza a chegar a auga a cuello, eso quere decir non se vende. Hai unha parte que é culpa de que as infraestructuras son moi antiguas, pero hai outra parte de que pouco e pouco os mercados perderon certa puxancia porque entraron novos competidores no mercado. E moitas veces esta xente que gañou moitos cuartos todavía está con esa mentalidade, todavía non cambiamos. Entonces, claro, estamos nun proceso que é moi complicado para eles. E o que sí é certo é que a causa deso de vender menos, ahora mismo sí podemos realizar esta reforma e estamos loitando por ela. Bueno, esta é a parte do Rianxo, como vos dicía, xa vedes que desde o ano 59 poucas cousas cambiaron. Nesta parte sí que hai moitos vendedores que son tamén productores e que veñen todos os días a vender. O mercado de Ourense todavía ten unha gran importancia no que se refire a mercado mayorista. Todavía temos moita xente que se levanta ás 4 da mañá e que vén a abastecerse aquí. Si é certo que eso vai baixando pouco e pouco, porque pouco e pouco vámonos quedando sin tiendas de barrio e vamos perdendo esa función. Pero a día de hoxe todavía somos un mercado que é de carácter mayorista. E como podedes ver, a necesidade da reforma faise notar o que hai. Non quixemos tampouco esconder nada. Esta foto que parece de hai 20 anos é do ano pasado, porque o que fixemos antes de irnos foi dicir que había aquí? E falamos coa Escola de Arte pa que nos fixera un reportaxe fotográfico onde se recolleira primeiro todo como estaba o entorno e o edificio, pero despois dixemos, pero quedámonos un pouco cortos, vamos. E empezamos a retratar primeiro os placeiros e despois o que era a propia vida da plaza no ano 17. E como podedes ver, estas son as rianxeiras de toda a vida, a xente maior que viña a vender as cousas que lle sobraban na horta. E as condicións, loxicamente, por eso vos digo que no mercado de Ourense a min dame un pouco de envexa cando os oio falar, porque todavía estamos nese proceso de que vamos a empezar a remodelación. Cando preguntaba de que íbamos falar, dicíame innovación e tradición, e dicía, genial, yo estoy en el medio, ni pa un lado ni pa otro, porque ahora mismo estamos todavía con lo que es la tradición y las deficiencias, porque no, aquí, como se puede ver, no todo es tradición, también hay mucha deficiencia de servicios, de innovación y de muchas cosas, pero sí es cierto que hemos cambiado la mentalidad y estamos pensando ya ahora en todo lo que se va a implementar. Este es como está actualmente el plano del edificio. Son dos plantas comerciales más la zona del Rianxo. Y aquí vamos, ya se veis el desorden, los puestos que se han ido juntando a lo largo de los años, la distribución de los puestos en las pescaderías es más homogénea, pero que es en la zona de carnicerías, que es donde más vacío está también, ya veis que se han ido creando y se han juntado dentro de lo que se ha podido, y ha creado bastante caos. Y a ver si consigo pasar. Ey. Y esto es lo que en un principio tendría que ser, que no va a ser, porque el proyecto ya os conté que estaba dividido en tres partes. Se va a mantener una planta de pescaderías, se va a mantener una planta de carnicerías y se van a crear dos plantas nuevas. Esta planta, actualmente hay unos lavaderos termales que son públicos y municipales. Eso va a desaparecer. Es una de las grandes reproches que se le hace a este proyecto, con el cual coincidimos, porque la sociedad orensana sí es cierto que todavía no lo siguen utilizando masivamente, pero tenemos unas 20, 30 personas que todavía mantenían esa tradición y ahora va a desaparecer. Bien, este espacio en un principio estaba adjudicado para un supermercado, pero en 15 años han pasado 13 concejales, creo que conté el otro día, de comercio. El proyecto ha quedado un poco, digamos ya, cojo por esa parte. Y aquí, en principio, la intención de los comerciantes sí que es que vaya a un supermercado, pero lo que ha cambiado es que de estar apalabrado y de tener unas condiciones, como por ejemplo que tuviera una entrada independiente, ahora nos vamos a sentar y vamos a hablar, al ser los propios concesionarios del servicio, a ver cómo queremos que sea ese supermercado y cómo se complementa con las demás plantas que tenemos. Y aquí arriba tenemos el demonio de esta mañana, del que llevamos hablando toda la mañana, que es el mercado de San Martín, la hostelería. En principio vamos a crear una planta nueva para meter la hostelería. Pero esa planta, lógicamente, también tendrá que ser consensuada, ya que todavía tenemos la concesión del servicio con nosotros. Bueno, aquí podéis ver, actualmente en el mercado somos 240 puestos, pero bueno, lo que es comerciantes son 100 comerciantes, está aproximadamente hay un 70% ocupado, lo cual no quiere decir que sea un 70% de puestos abiertos, sino que tenemos un 70% de puestos que nos pagan. Después lo que serían comercios, a lo mejor estamos hablando de unos 70, 80 comerciantes. Y aquí podéis ver más o menos pues, la foto de familia que también se quiso hacer el año anterior ya, porque iba a ser el traslado, para que nos quedara pues, más o menos todos los que estábamos en la plaza. Aquí tenéis un poco los números de lo que va a ser el traslado. Aproximadamente la mitad de los comerciantes se van a trasladar, 47 de los 97 asociados que tenemos. Y lo que sí se ha querido hacer en esta parte es la parte del Rianxo, que no se le va a tocar, la que veíais antes, donde estaban las rianxeiras, se ha intentado dar la oportunidad a todos los que quieran para que suban para arriba con nosotros. Es cierto que en unos puestos que van a ser muy pequeños y no van a cubrir las necesidades, pero por lo menos en el momento que empiece la obra, que seguramente nos vayamos a cargar lo que es esa parte del Rianxo, porque una vez que desmembremos el mercado y lo separemos en dos partes, la parte de abajo va a sufrir muchísimo, además con las obras, con el polvo y con la promesa de que no se va a cortar la calle, lo cual no sabemos si se va a poder hacer, pero si se corta la calle, lógicamente, eso prácticamente nos lo vamos a cargar, va a quedar desierto, y por eso se ha querido, a costa de mucho lío en la asociación, porque esto ha traído muchísimos líos, darle la oportunidad de que puedan subir para arriba. Y he de decir que también en contra de la opinión del gerente, en este caso pasó por encima mía la junta directiva, como suele hacer en muchos casos, y ha decidido darle esa oportunidad. Y después, lo que os decía, la mentalidad nos ha cambiado. Nosotros hemos dicho, vale, tenemos una obra, vamos a hacer un proyecto que en un principio no nos gustaba, que han pasado 15 años y que ahora realmente nos llega el agua al cuello y lo que queremos es hacer una remodelación, intentar sobrevivir, porque llevamos 90 años y vamos a seguir, eso es casi seguro, que no vamos a desaparecer porque, me refiero, tenemos ganas de sobrevivir. Y lo que han decidido los propios placeros es tomar una serie de medidas ya que a día de hoy a lo mejor a muchos de los que estáis aquí os parecen que son normales, pero que ellos no tienen todavía interiorizados y que sí ahora están teniendo esa mentalidad y se están abriendo a hacer una serie de cambios. Muchas veces en España, por desgracia, tienes que tener un problema para poder adoptar este tipo de soluciones. Como veis, en el traslado se abrirá mañana y tarde. Los puestos tienen que estar abiertos todos, los pasillos libres, los que se trasladen del Rianxo tendrán que pagar arriba y abajo, respetar la carga y descarga, nuevo reparto de gastos, eso quiere decir más inversión en publicidad, más inversión en otros capítulos que ahora se tienen bastante abandonados, la selección de basuras que también a día de hoy prácticamente no existe. Entonces lo que estamos es en un proceso, digamos, de preparación para el día que tengamos que volver. No quisimos dejar esto para el día que tengamos que volver, porque aparte en los edificios provisionales suele pasar mucho que cuando te vas a tirar 4 años, como seguramente nos tiremos nosotros, el primer año se vende por la novedad, pero a partir de ahí la gente que está en los edificios provisionales siempre te dice que es muy complicado, porque el edificio se deteriora, la gente se va cansando, pero bueno, vamos a aprovechar para hacer estos cambios antes de volver al futuro. Con otra cosa, que el futuro todavía no está definido. A día de hoy los placeros van un poco por delante del ayuntamiento, porque el ayuntamiento no quiere hablar ni de qué mix comercial va a haber, ni de qué reparto va a haber de puestos, ni cómo se va a hacer. Y, sin embargo, sí los placeros están intentando buscar y convencer al propio ayuntamiento Para que esto, que es lo que más importante va a ser, no tanto la obra, sino cuál va a ser el reparto, cómo va a ser el funcionamiento, haya una persona que nos eche una mano, personas que ya han estado en este proceso y que lo conocen. Y sí que estamos teniendo bastante resistencia en este tema. Bueno, y esto era más o menos lo que os quería contar. Si tenéis alguna duda, pues ahora cuando empecemos la ronda. Moi ben, gracias, Alberto. Algunha pregunta dos asistentes? Ninguén quere preguntar nada? Bueno, eu podo ser repetitivo, pero eu represento un sector que é rural. Alberto, vexo que en Ourense a xente que menos opinión ten é a xente do rural, que é a xente do Rianxo. É a que menos opinión, por o que escoito, ten. E eso vainos a levar ao que pasa na querida terra da nosa compañeira, na terra do pobo valenciano, que tamén o conozo, donde o labrego pequeno non existe. Hoxe non son labregos, son xornaleiros das grandes empresas e das grandes multinacionales. Se aquí na nosa Galicia seguimos pasando no que en Ourense chamades o rianxo, que son os pequenos agricultores, que os nosos cartos, a nosa maneira de medir, o modelo económico é moi diferente, porque eu teño que pagar 230 euros de autónomo, pero é que eu con 400 euros mensuales vivo, porque a nosa maneira de buscar é a autogestión, a autosostenibilidade, ter o que máis na casa. Entonces, sigo reivindicando que temos que ter máis voz o rural nos mercados galegos. Que non pase como en Valencia, en Cataluña creo que tamén, que o labrego pequeno desapareceu. E vexo que en Ourense non se cumple, e nos outros concellos de aquí se empezan a facer pequeniñas cousas, pero nos falta moito traballo. E o reivindico e o critico para que melloremos e cheguemos a entendernos, non como unha crítica destructiva, senón constructiva. Gracias. En el caso de Valencia, me extraña esa perspectiva que tienes cuando yo en el mercado central tengo 20 o 30 agricultores que cultivan la tierra y luego se van ahí. Existe la tira de contar. No solamente venden en los mercados municipales, sino también venden en Mercavalencia los agricultores a través de la tira de contar. La tira de contar existe en el mercado del Cabañal, existe hoy en día en Mossèn Sorell y, desde luego, Carlos Galiana, que es el actual concejal de Comercio, que lleva Mercavalencia, la está potenciando mucho y no... Ten en cuenta, Valencia acaba de celebrar o de ser elegida capital de la alimentación en el 2017, sería por algo. Y, de hecho, nuestros agricultores, evidentemente, la tendencia que hay no es porque no vendan los agricultores, sino porque no hay relevo generacional, muchas veces, porque deciden, porque es mucho más cómodo igual otras cosas. Pero, desde luego, los agricultores en Valencia sí que les dan oportunidades para vender. En Valencia, yo he trabajado en Valencia 6 años, he ido a recollida da froita a Valencia, he ido a recollida da froita a Valencia e traballei con a xente autóctona da Safor, con xente maior, e toda a xente era xornaleira e xa non labrega. E ese é o problema, porque ese cambio xeneracional non hai. Que ahora se estean facendo pequenos traballiños donde hai 20 agricultores, pero eso non é nada. Tamén aquí estamos facendo algúns traballiños. O que eu quero reivindicar que ese é a base do traballo, a alimentación que non nos la controlen as grandes multinacionais. Que temos que ser pequenos os que temos que producir e non controlado polos grandes. Non che discuto que non haxa traballos en Valencia pequenos, pero a maioría, por as culpa das subvencións dos anos 60, 70, o labrego pequeno en Valencia morreu. Queda moi pouquiño, novas generacións e grupos pequenos e non é crítica. Quero ao pobo valenciano moito. E aquí aínda quedan máis labregos pequenos, pero se está indo, por eso reivindico o papel noso nas ciudades. Gracias. Algunha outra intervención, por favor? Que yo lo de O Rianxo, él dirá que va a desaparecer y tal. Yo tengo 38 años y yo hasta que lo vea con mis ojos no me lo creo. Que no sé cómo vais a echar a la gente de O Rianxo y todo eso. Yo hasta que lo vea con mis propios ojos no me lo creo. Si creéis que va a ser fácil echarla de ahí, creo que estáis muy confundidos, no sabéis con lo que os enfrentáis. No, pero van a luchar hasta el final. O sea que Quizás me expliquei hasta mal. que lo vea con mis ojos non sabéis non estamos falando de botalos. O que estamos falando é que pouco e pouco esa actividade vai indo a menos. E agora, cando se empece coa obra, seguramente todavía vaia indo todavía máis a menos, porque ao partir a actividade comercial e desmobilizar, pero en ningún caso estamos falando de botalos, todo o contrario, desde a Plaza de Ourense se intentou potenciar o máis posible, déuselle todas as facilidades que puidemos. De feito, estábamos metidos nun proxecto europeo que era o Come Ourense, de sostenibilidade nas cidades, donde se viña a tomar exemplo do que era a zona do Rianxo, como se xestionaba alí o Rianxo. Pero sí é certo é innegable que nos últimos anos o meu compañeiro que traballa comigo ten 20 anos neste sector e dende hai 20 anos pois baixou un 80%. É unha pena, e as que quedan son xente moi maior. No, non nos vamos botar. Irán cerrando ellos cuando ellos Claro, quieran. Claro, Pero, si claro, os ese é o creéis que problema. es tan fácil echar a la gente de un sitio, No. Ni moito menos. De feito, o que intentamos é que se potencie o máis posible. Pero, desgraciadamente, en Ourense sí é unha tendencia que vén vindo, que vas vindo que, ademais, a xente que temos, como a que Pero vos mostraba na fotografía, ojos, ten, habéis cerrado Rianxo. De momento no me lo creo. No, ten Eso, 78 ir a Ourense, anos. vas allí y los ves, y los ves. O sea, que no me lo creo, lo siento. Una pregunta un poco para los tres. ¿Cómo veis la accesibilidad a los mercados? ¿Es necesario llegar en coche hasta la puerta? ¿Está solventado el tema de los parkings? Tú creo que lo has dejado claro. Gracias. Yo lo que he empezado diciendo, cuanto más accesible sea el mercado, más posibilidades tienen de venta los vendedores. Yo sí que no solamente... Es que a nosotros nos han quitado hasta las zonas donde podían parar, han dejado un carril de tráfico, no pueden parar los taxistas, reclamamos la famosa, ¿cómo se llama? Stop and go. La zona, stop and go es una zona que simplemente es paro a que una persona me deje las bolsas en el maletero. Es que no pueden parar actualmente. En el centro de Valencia se ha convertido en un carril y como pares para recoger, entonces solamente la accesibilidad es que los parkings son útiles. Y aparte es que, en el caso del mercado central, el 20% de nuestros clientes son los distritos 1, 2 y 3, que son los colaterales. El 80% restante es de Valencia provincia y el resto de Valencia. Y el resto de Valencia. Es que nos han quitado hasta los autobuses. Se ha dado prioridad al autobús y a la bicicleta, al autobús no, a la bicicleta y al peatón, y nos han quitado hasta los autobuses. A mí me dice el concejal, pero si se para a 200 metros, 200 metros te aseguro que con 50 kilos o con 10 kilos de naranjas y una garrafa de aceite no vas a coger el autobús. Y tenemos que dar alternativa a toda la gente, a la gente que viene en bicicleta, a la gente que viene andando, a la gente que viene en coche, a la gente que viene en taxi, porque el consumidor hoy en día es plural, no tenemos todos los mismos hábitos de consumo. Entonces tenemos que cuidar al 100%, porque el 100% de los clientes, y ahora lo que decía la persona que tengo en comunicación, es que los mercados actualmente, antes los supermercados y los hipermercados eran lo diferente, ahí vámonos a Carrefour. Hoy en día los mercados somos la alternativa, que es lo que me dice mi director de comunicación ahora. Es que los mercados sois la alternativa a los supermercados y a los hipermercados. E o convencemos a los políticos de que somos la alternativa y para poder ser la alternativa nos tienen que facilitar que lleguen nuestros clientes, o al mercado central le va a pasar como al edificio de la Lonja, que dentro de 10 años es un edificio súper bonito que enseñar, pero sin con vendedores dentro. Claro, a nosotros, por ejemplo, nos pasa un poco lo que a Valencia, no con, digamos, con la misma tipología, sino que todavía funcionamos mucho como mercado mayorista. Entonces, allí por la mañana, hasta las 9 de la mañana, entran camiones, no tantos como entraban, pero sí que tenemos 3, 4 camiones que todas las mañanas están allí en la parte trasera abasteciendo. Y después lo que sí tenemos nosotros, que ha sido un motivo de discusión y de gresca bastante importante, incluso a nivel político, ha sido que nosotros tenemos 3 o 4 industriales que se pasan el nivel de comerciante, o sea, están en el siguiente nivel, son industrias que abastecen a cárceles, a hospitales. Entonces, eso, primero, te da que tienes una gente muy potente que te hace de motor, pero también te da que esa gente tiene unas necesidades. Son gente que tiene 2, 3 furgonetas constantemente en reparto y eso tiene que estar a la puerta del mercado, no nos queda otra, queramos o no queramos. Después hay otras cosas que podremos discutir más, que a lo mejor estamos más de acuerdo o menos, como es la circulación de la gente normal, que a lo mejor la puede restringir un poco más o un poco menos, pero en Ourense es una población muy envejecida que, por ejemplo, el día prácticamente de más actividad del año, como pueden ser el día de difuntos o el día de Navidad, cuanto más mayor, más en coche te viene, y es la población que tenemos. Entonces, claro, es un problema decirle a esa gente, mire, usted ya no puede llegar con el coche, porque a los jóvenes igual sí que los convences, pero a esa gente que ya es tan mayor, que ahora mismo a lo mejor es el 80% del público del mercado, sí que nos genera un problema. No sé si se me oye. Yo, por... Es que me hacía daño. Perdona. Es que me lo he quitado, que me hacía daño. El mercado de la Cebada es totalmente accesible. Quiero decir, tenemos una boca de metro en una de las puertas de entrada. Tenemos 4 autobuses. Estamos a, me parece que es 500 metros de la Plaza Mayor. Tenemos parking, zona de carga y descarga arriba y muelle de carga y descarga abajo. No hay ningún problema, quiero decir. Yo siento discrepar bastante con esta visión de la movilidad urbana y no conozco suficientemente los tres casos, pero me parece que la dispersión de la población en Ourense y en Valencia es muy diferente. Y me gustaría saber de dónde vienen vuestros clientes en coche, porque claro, está en el centro de la ciudad y que en el centro de la ciudad, un mercado tan grande en Valencia, la gente tenga que ir a comprar en coche, me parece poco imaginativo. Me parece que quizá deberíamos pensar en alguna solución si lo que se pretende es aumentar el ticket medio. Nosotros ahora estamos estudiando los tickets medio y con la crisis habían bajado, vuelve a recuperarse Estamos en 16 euros el ticket medio en Barcelona. Por supuesto que el peso es una de las claves, pero la renta y la crisis y el paro también es una de las claves del ticket medio. Con lo cual, quizá deberíamos pensar en soluciones nuevas que hagan que el mercado sea compatible con la ciudad, porque la ciudad no puede apostar por el coche en el centro. Entonces, nosotros estamos ahora, por ejemplo, potenciando en Barcelona el reparto a domicilio para la gente mayor, que no puede llevar una bolsa pesada en el autobús, etcétera. Y eso es muy positivo, porque además, si se hace con colaboración con empresas de inserción laboral o, aunque no lo sean, exigiendo una remuneración suficiente de los repartidores, estás haciendo la competencia a toda esa precariedad de repartidores del Deliveroo, etcétera, que hay en la ciudad. Con lo cual, desde la iniciativa pública no solo estás potenciando una movilidad más sostenible, sino también luchando contra la precariedad del repartidor privado. Todo eso hay que tenerlo en cuenta porque el mercado no es solo un mercado, es ciudad. A ver, si quieres, sabía que ibas a discrepar porque lo has comentado antes, el tema de la accesibilidad. Nosotros sabemos que el 80% de nuestros clientes son de fuera, o sea, de más, si son 1, 2 y 3 los distritos que rodean, eso significa que son más de kilómetro y medio, el 80% de nuestros clientes. Alternativas, tenemos servicio a domicilio, este año hemos facturado 1 millón y pico de euros en servicio a domicilio. Tenemos consigna frigorífica, que la gente puede venir a recogerlo a cualquier hora. Pero cuando hablas con los clientes, dicen, no, es que yo quiero venir a comprar, cargarlo y despejarlo yo, porque yo no sé a qué hora voy a estar en casa. Entonces, estar pendiente que me lo tienen que llevar a casa, es lo que digo, el consumidor es muy plural, no todo el mundo tiene los mismos hábitos. Es decir, yo sé que voy a... Yo, mira, soy soltera. Bueno, todo esto, bueno, a nadie le importa, pero en fin. Pero yo hago lo que me da la gana. Y yo me voy a mis sevillanas, me voy a tomar una cerveza, me voy a casa de mis sobrinos y no sé a qué hora llego. Y como yo, un montón de gente, que tenemos muchísima vida y sales de trabajar y para estar pendiente que te tiene que llegar el pedido a casa. No, no, no estás pendiente. Entonces, yo quiero ir a comprar cuando yo quiero. No cuando el ayuntamiento me dice que tengo que ir a comprar, ni dónde tengo que ir a comprar. ¿Por qué? Porque el ayuntamiento es el que me está diciendo que no puedo entrar al centro. Entonces, yo quiero comprar donde yo quiero, no donde me dicen los demás. Entonces, el consumidor es muy plural. Los servicios a domicilio es para un perfil de gente, la cocina frigorífica para otro perfil de gente, el autobús para otro perfil de gente, el taxi para otro. ¿Por qué no podemos dirigirnos a todos? Solución, sí que la hay. Vamos a cerrar el mercado central y hacemos un hipermercado como el de Carrefour en las afueras y te aseguro que lo tendríamos así. Esa es la solución. Pero nos cargamos los mercados en el centro de la ciudad y no podemos estar pensando el modelo de ciudad europeo del norte de Europa, donde no hay mercados, querer extrapolarlo al Mediterráneo, porque el comportamiento de compra es diferente. Nosotros, por lo menos en Valencia, estamos criados en la calle. En la calle, en las casas, no, es que no estamos nunca en casa, estamos en la calle. Entonces no podemos extrapolar el modelo de ciudad del norte de Europa aquí, porque Noruega no tiene mercados, pero van todos en bici. Me parece muy bien. ¿De dónde compran? Las afueras. Me parece estupendo. Pero que vayan como les dé la gana, pero que déjame a mí como valenciano seguir disfrutando del mercado del centro de mi ciudad, que tiene 8.000 metros cuadrados y te aseguro que todos los noruegos cuando vienen, vienen al central. Yo, con respecto a la movilidad, las dos cosas que apuntaba. Por una parte, tenemos una que es de complicada solución, porque es que el tamaño de los industriales son grandes, y entonces ellos sí van a necesitar sí o sí el reparto con furgoneta, y mientras eso no se solucione con un parking debajo, que a día de hoy no está solucionado, no lo podemos arreglar. Si no, lo podríamos arreglar. Por otra parte, la cultura de Orense. Cuanto más pequeña es la ciudad, más se usa el coche. Eso es increíble, pero es así. Y cuanto más mayor la población, parece que todavía más lo usa. Entonces, claro, eso viene de esa experiencia y después viene de otra, que es que te han metido el Carrefour, que tiene un parking gigantesco y lo llena. Entonces, uno también asimila que eso es bueno, que es la cultura por parte de los placeres que también. De todos modos, en Orense vamos a tener una prueba muy buena ahora en el provisional, porque va encima de un parking y delante de la parada de autobuses donde pasan todas las líneas de autobús de la ciudad. Entonces, a partir de ahí también podremos hacer un pequeño estudio de si la gente con la parada de autobús delante y el parking debajo puede no venir tanto en coche, porque tampoco vamos a tener el espacio que tenemos a día de hoy para parar con el coche. En la Alameda. Algunha outra pregunta? Una sugerencia, Alberto, en serio, ¿eh? Yo sé que te va a sonar a broma, pero es en serio. Como consultor, te digo, ir tanteando la posibilidad de que negociar con el ayuntamiento que donde estáis en el provisional, por lo que acabas de decir, os quedéis definitivamente. Esa sería mi recomendación, ¿eh? Y estoy hablando en serio. No, no, pero es que eso se ha planteado y el ayuntamiento en previsión de eso en el convenio nos lo ha metido, ¿eh? Que en el momento que está acabada la obra hay que irse sí o sí. Eso ya lo ha recogido el ayuntamiento, pero sí que ha sido una cosa que se ha estudiado, ¿eh? Bueno, Concello previsor. Hola. Ay, perdón. Podo? Ah, sí, perdón. Non te veía. No, simplemente al comentario que hizo, disculpa, la compañera de Valencia. Vamos a ver, ¿estamos hablando de áreas comerciales en pequeña escala o estamos hablando de mercados? Estamos hablando de que hay que educar también al consumidor, a la consumidora, quiero decir, porque las personas que están vendiendo también tienen que regular su vida, quiero decir, ¿qué modelo de sociedad estamos teniendo? Que una persona salga de trabajar a las 12 de la noche o a la 1 de la mañana para que tú puedas ir a comprar, pues perdona, creo que tampoco debería ser así. No, yo es decir, no he dicho estamos eso. hablando, es que tú antes decías mi derecho a comprar cuando yo quiera. Yo No. creo que hay, disculpa, creo que hay una cuestión que ajustar, ¿no? Yo antes, ya tengo una edad, 55, bueno, ya puestos a confesar, tú una cosa, yo confieso otra, y yo me crié en las tiendas de mercado, en de barrio, me crié en las plazas de abasto, y tenían su horario y se iban para casa y descansaban. No, perdona, no me has entendido. Yo lo que decía es que en la entrega de servicio a domicilio me obligan a estar en mi casa cuando me entregan ellos. Yo quiero ir a comprar cuando yo pueda comprar dentro del horario comercial. Es decir, podría comprar un jueves dentro del horario comercial, no querer comprar dentro del horario comercial de los mercados. Yo soy la primera que defiende a capa y espada el horario comercial de los mercados. Digo, en el ejemplo de entrega a domicilio, que no me pueden decir, te voy a llevar la compra a las 6. Y yo a las 6, yo qué sé dónde voy a estar a las 6. Es lo que quería decirte. No me has entendido. Yo me refería a la entrega a domicilio, que no todo el mundo está preparado en la entrega a domicilio, porque su comportamiento de vida, el servicio a domicilio no es ninguna solución. Iba por ahí, no por los horarios, ¿eh? Disculpa, entonces. No por los horarios. Algunha outra pregunta? Bueno, pois damos por pechada esta xornada. Hai unhos petiscos ahora na primeira planta para todos os asistentes. Moitas gracias pola valentía de aguantar hasta estas horas. Gracias por estar aquí.